Chupito de Podcast, edición número 2. Hola público, hola a todos. Aquí estou, hola. fin, con máis xente, os habituales. Hola, son Héctor, ¿qué tal? Finín, ven. Faltanos o técnico tertuliano Cabaño, pero nos Sí. saludo igualmente online. ¿Qué tal, Y Camaño? temos aquí un par de tres invitados. Como son? Eu son Fran, veño directamente da cidade de Tecnos, a toda prisa, como puiden cheguei aí nun aerotaxi. Chegamos, estamos todos aquí. Sí, señor, eu estou chegando ao Planeta Difun, son Paco. E dentro do mundo deportivo son Chema. Chama moi ben. Pois despois da gran impresión do triunfo do primeiro podcast sobre Sergio Leone e compañía, estamos aquí dispostos a exprimir as neuronas para o seguinte podcast, que todavía non desvelaremos sobre que vai ir. Iso sí que vai haber unha degustación en directo, en vivo e en directo de hidromel, oromel. E Pa iso viñemos, non? Pa iso viñemos. E agora imos dar un pouco de Justamente. Home, pausa dramática para que... Sí, falar. E a excusa é falar. É O que o importante perfecto, aparte iso vai a Excusa é engrasar beber. as nosas gorsas para falar do tema a continuación. Pa Que falar mellor. non quero desvelar tampouco. Xa desvelastes, pero bueno, da igual. É unha pequena pista para o audiencia inteligente. Bueno, Paco xa unha pista máis grande, non? Pero creo que o público non sabe moi ben sobre que vai ir. A ver. Moi ben. Imos aló. Between the time when the oceans dance Atlantis and the rise of the sons of Aries, there was an age and dream. And unto thee, Conan, destined to be the true Eso non vai diso, Onde va? Gracias, xusto cando levamos 4 minutos do primeiro tempo no estadio da Lomba, derbi local Arousa Céltiga. Eso non, tampouco é o tema. Onde va? ¿Quién es John DeFool? Soy yo. Soy yo. Soy yo. No nos pongamos nerviosos. Tiene que haber una respuesta racional. Busquemos. O Incal ya ha sufrido bastante por amor de ese que soy yo. Estoy destrozado. ¿Quién? Banda de cobardes. En todo caso, no va a ser este maldito rayo quien decida quién soy yo. Yo no comprendo nada. Tengo hambre, tengo frío, tengo sueño. Veamos. Salve. Yo puedo dar la fuerza de vida. ¿Pero a cuál de vosotros cuatro? ¿A cuál? Ah, bueno, pues a mí. Va, no pueden hacer nada sin mí. A mí. ¡A mí! A mí. Bueno, pois empezamos aquí supoño que a xente xa sabrá de que vamos a falar ou que Bueno, imaginamos que sí. do Incal, a obra de guionizada por Jodorowsky ou Jodorowsky e dibuixada por Moebius, que é unha das grandes obras do cómic europeo. 270, 280. Dos 70, no, é dos 80. 280. É dos 80. Aproximadamente, pero Unha cousa a puntualizar e que realmente, o sea, unha grande obra. Estamos falando do cómic europeo máis vendido da historia. Non sei eu. Eso porque de bicho lo ler na Wikipedia, pero eu penso que é o cómic máis vendido da historia europeo é Asterix. Porque, vamos, igual é o cómic de ciencia ficción ou o cómic... probablemente, sí. Pero... Home, non sei, Asterix non é tan friki. Asterix, claro, Asterix é moito máis Máis popular. amplio. Asterix ten todo Dios na librería. O Incal é algo como máis... Vale, aí sí que puntualizo a miña observación de ser o cómic europeo máis divulgado da historia desde 1980. Ah, vale. Vale, moi ben. Precisamente, o cómic do ano 80 máis vendido da historia francés, escrito por Ves, Moebius, vale. bueno. Entón vamos a facer un pequeno resumo do cómic. Bueno, decir que ten 6 tomos, quen quere decir de que vai? Alguén ten especial interés por comentar de que vai o cómic? Digo eu. Dis ti. Hombre, realmente, bueno, o único
Decir que foi ao longo da década dos 80 que eses 6 tomos, na que logo se fixeron unha serie de ampliacións, por así decirlo, pero 6 tomos de Incal, feito pola parella El Moebius e Jodorowsky, pois comenzaron no 1981 co Incal negro, empezaron a publicalo periódicamente na revista Metal Hurlan, da que logo podemos comentar. Sí, esa é a cuestión, porque a veces ves o nome e dis ti, isto é unha revista Yankee Metal Hurlan, ou unha cousa así. Eu intentei pronunciar Hurlan, pero non me sale non me sale tan ben como Héctor é o máis francófilo aquí, entón, claro. No, pero Francisco, que te embalas. Estamos dicindo a ver se facemos un pequeno resumen de que vai a historia. Non vamos a disertar. Non é fácil resumir a historia, sobre todo a parte final que se complica. Pero bueno, a ver, un resumen é un detective de clase R que é un don nadie que de repente se ve envolto nunha aventura épica cun obxecto... Cae nas mans un obxecto, vamos, o obxecto Está aí debajo. máis importante e o obxecto central da trama. Aparte que realmente comeza como que un pouco cun misterio, porque realmente a primeira escena do cómic vemos a John DeFulo, o noso protagonista, caindo desde unha altura fenomenal, aí nunha especie como de cidade futurista, en a que aí comezas a collernos a partir de aí o sea que hai un flashback. Sí, realmente hai un flashback máis adiante, non exactamente un flashback, sino que comeza primeiro cunha declaración que lle fai a Robo Policía. É verdad, sí. Sí. É dicir, que están perseguindo, están buscando por algo, e ele non siquiera sabe por qué, ¿no? Algo así. No, en principio non empeza en flashback, porque eso realmente é o tempo estando... No, penso que sí que empeza en flashback porque lle está contando a policía o que lle pasou cando tiraron pola precipicio este da cidade, e despois sí que chega un momento que sí que chega ao tempo real, ¿no? Aparte que realmente hai ao principio unha versión que lle conta a policía, logo digamos que a verdade. Sí, hai unha versión que tapa el e despois hai a versión real que conta todo o espectador. Pero un inciso dentro da miña ignorancia, o que dixo o fin a respecto de que o están buscando e el non sabe por qué, é esencial na obra ese elemento. Ou sí. No, pero John DeFulo de entrada non é o esencial. non é esencial, pero empeza como unha historia que parece detectivesca, como se fora unha historia negra, pero de repente cambia e se convierte nunha historia máis cósmica ou máis metafísica, porque realmente cando se atopa co Incal cambia completamente e se convierte nunha persecución. Se aparecen as forzas do mal, se supón que o Incal é unha forza do ben, unha forza luminosa e... Pero digamos que de principio non sabemos o que pode saber o propio John DeFulo. Sí, o propio John DeFulo se topa con algo, de repente, con un anillo. El sale a disfrutar da noite no anillo vermello, vai con a beber whisky, a disfrutar das homeoputas, ata que tendo que escapar dunha pelea que se monta, pois é cando de repente topa cunha criatura e topa con ese elemento do que falamos, do Incal. É o que dá nome á obra, o Incal, que bueno, por culpa del ou por el, porque curiosamente o que lle entrega o Incal sabía o nome, claro. É Estrana. E a nós tamén, como lectores deste primer tomo, nos pode extrañar un pouco. Bueno, e para eso, que era un breve resumen, por culpa do Incal... Insisto que non é un flashback, Bueno, eu tamén estou de acordo. Paco, vamos a explicar que é un literato, entonces sabe como se chama técnicamente as cousas na literatura, ¿no? Flashback, metonimia, metopotia, estrondovia... Os enmascarados estes de verde, zarandeando e tirando para baixo. Non é un flashback, é certo. Bueno, pero a terceira página sí que é un flashback. Hai que ser riguroso. Hai que ser riguroso. Bueno, digamos que John DeFulo vai vivir unhas aventuras de aquí para lá para cá, aparecen moitos personaxes e bueno, que é unha historia que está moi interesante nada, gustou vos o Incal, non vos gustou? Que opinión tedes da... Sí, está bastante ben, porque se ven elementos que son bastante comuns non solamente no cómic, sino noutros géneros. Unha especie de loita entre forzas antagónicas que ao final sempre teñen moitas partes en común. De feito, Incal ten unha parte negra e unha parte blanca. Como Yin o Yang, recordoume de Yin o Yang. É dicir, que parece que Jodorowsky se bañou
de algo así muy superficial, oriental, budista y Supoño que o místico. tema da Abraxas, do ben o mal, todo xunto. Efectivamente, entón Pero- vai soltando aí elementos. Pero típica loita, ben mal, oscuridade de luz, blanco e eso. negro. Os Eu tecnopapas pensaba que este non, negro. despois desta, porque o Ingalin xa hai moitos anos. Con Héctor tamén, bueno, máis ou menos na época, ti eras ainda máis Nos novo. 80, por Sí, pues non sei. E agora unha segunda lectura, ou terceira ou cuarta, sí que lle topei un pouco de un sentido algo religioso. Ten referentes, ten bastantes referentes religiosos. Dentro do Ten ele- sí, pero esa religión un pouco estrafalaria que pode ter o Joder. Sí, vamos, foi eu diría derivando. que máis que religioso un toque místico, New Sí, Age, o modernuki misticismo, daquela, claro, era un underground. pouco trasnochado, pero interesante. Interesante. Dalle aí un tufillo interesante, realmente. Sobre a conciencia, o amor e as tinieblas e todas as pajas mentales de Jodorowsky, que seguramente ahora se aproveitou para a súa nova religión. Fusiladísimo das tinieblas no quinto elemento, o logo está fusilado, que xa falaremos despois un pouco. Sí, Iso xa con pero máis eso é un detalle. tema que- Hai temas de la judiciais tiniebla. por medio incluso, Sí. a cuestión do quinto elemento. De dereito, si, eso. de dereitos Sí, legales, porque sí, sí. realmente a cuestión foi, non sei se Bueno, está moi por o medio. podemos sí, estaba moi polo medio, pero digamos que Jodorowsky quería aparte. Entón, digamos que Jodorowsky sí que tratou legalmente de que aquí o que pasa que polo visto que non lle saiu moi ben por estar Moebius precisamente polo medio, porque a outra mitade do A relación grupo entre eles creativo sempre foi moi boa. non creo que lle fixera moita gracia daquela. Pero bueno. Bueno, pois despois desta breve introdución na que eu pedía si vos gustara, eu pedía Pois, tal, me quedou un xa pouco vos estrafalario. fustes por os cerros de Jaén, pois nada, vamos a empezar co primeiro bloque do podcast no que falaremos sobre os autores Jodorowsky e Moebius. Bueno, pois empezamos agora co primeiro bloque, como dicíamos que vamos a falar dos autores. Empezamos polo dibuixante, o gran Jean Guigaud, estamos aquí coa chuleta, o gran Jean Giraud, Me gusta conocido... como pronuncias, Jean Guigaud, Me gusta como pronuncias, que é o... Eso, que para escribir, para dibuixar ciencia ficción, autoimpuxose o pseudónimo de Moebius. Sí, porque realmente el cando cosa a fines dos 50 que comezou a dibuixar e logo os anos 60 cando O sea, que a fixo cinta non é del. a cinta de Moebius non ten nada que ver con el, o matemático do que non me vou a explayar aquí coa teoría porque non teño nin idea realmente, só sei que O sea, unha cinta continua informado porque eu non sabía. Él era pintor, que era? Pintor, dibujante. realmente dibuixante, o sea,
non sei se logo tiene algún outro hobby en particular, pero realmente dibuixante. Ele a finais dos 50 comezou a traballar na revista, non se chama de Pilote ou Pilot, como Pilot. Pilotes é unha editorial galega. Pilote. Logo nos 60 fixo sobre todo Blueberry, que é o famoso coñecido cómic sobre temática western. E realmente nesas obras non firmaba como Moebius, o que acaba de comentar Héctor. Digamos que a partir dos 70, cando con outros debuxantes forma un grupillo chamado Humanos Desasociados, que aparte vou a ver a chuleta, Philippe Druillet, Jean-Pierre Dionet e Bernard Farkas, non sei que tal o pronuncié. Tens que ver a chuleta para conocer esos... Realmente Moebius o máis coñecido, porque sí que logo sí que teñen algún personaxe tal os outros escritores, pero e aparte incluso a revista que mencionei antes, a de Metal Harlem, este grupo que a fai para dar rienda suelta a min recórdame un pouco a estes, a Todd McFarlane, a Mike Mignola, a Frank Miller, que fundaron nos 90, fundaron este Legend, non? Image para poder eles ter dereitos sobre as súas creacións, porque Marvel... O sea, que se fixeron autónomos. Un pouco desmarcarse do que... das grandes editoriais. Aquí fixeron en Francia, pois, 15 anos antes, aproximadamente. Inda que realmente non creo que fora tanto mellor por dar rienda suelta a facer algo completamente distinto que o que facían as editoriais claro, máis pero que non lles permitirían facer as editoriais, seguramente, entonces eles pois montaron o seu chiringuito e tiraron para diante. Sí, para editar o que querían facer nese momento, porque é realmente unha época importante esa, E falando de ciencia ficción, porque se facían bastantes cómics así de ciencia ficción, se lían. Sí, está este famoso que din que Star Wars se inspirou nel, que non me acordo ahora mismo como se chama, habría que buscar, pero... Francés? Sí, Valentino, era o nome dunha... pode ser. Bueno, entón Moebius comeza, é moi conocido xa polo seu traballo no Sargento Blueberry, que é un western. Un western, no noso primeiro podcast falamos de western, podes visitalo, buscalo pola red. Na web. Aquí está. Si, aparte que entronca un pouco ademais coa estética spaghetti western, porque realmente Blueberry non é o típico vaqueiro co seu pano, pescozo e todo limpiño e tal, non? Non é llanero solitario. Non, para nada. Claro, pasa o mismo no cine, que o western máis sucio se fai en Europa, eso xa comentamos outro día. Sí, que aí realmente... Como non estabas, pois... Realmente son, o que che diga, corrientes coetáneas, vamos. Sí. E digamos que neste Sargento Blueberry ten un dibuixo moito máis académico, moito máis do estilo da época, normal, por dicir unha palabra así. E como Moebius el dibuxa de outra forma, busca unhas líneas máis limpias, máis claras, máis inocentes, non sei como chamarlle a iso. Sí, pero ao mesmo tempo penso que máis experimentais, realmente, dentro do que... Claro, para anunciarse do que se está facendo. O típico de cómic franco-belga que se levaba a tal aquela. Asterix, Lucky Luke. Bueno, un pouco tamén o guionista, bueno, non vou pronunciar ben, Jean-Michel Charlier, o guionista de Blueberry, tamén lle dará un toque europeo western, non? O sea, que son as historias non son yankees, dalle un toquito europeo e eso cambia a nosa visión do cómic, do western en cómic. Ou do western en cine. Blueberry triunfou incluso en Estados Unidos. O sea que non son un link moito Blueberry, pero sí que tiña un toque totalmente diferente, e ten un toque totalmente diferente ao que o western al uso. No, e aparte que un pouco dentro dunha corrente que logo tamén é Comanche e outros cómics desa temática do oeste. Non é Lucky Luke, que é unha cuestión de humor realmente. Sí, un dibuixo máis caricaturesco, tipo Asterix. Este é un dibuixo máis realista, máis parecido ao que facían os americanos daquela. E eso, Moebius desmarcase moitísimo con esas obras que fai ao principio. Arzac, pode ser que se chame? Aznar, como era? Realmente, sí, é Arzac, pero é Arzac escrito de 4 maneiras diferentes. Aí sí que, a conto do que comentabas antes do guionista que tivo e de outros guionistas que tivo, realmente eran un pouco que lle daban, centraban un pouco o que pintaba, porque nos dous cómics que empezou a xoguetear coa temática de ciencia ficción como Arzac,
e o Garage Hermético E son, vamos a chamarlle un pouco paja mental e demais. Hai un pouco a miña opinión, experimentando coas pero drogas bueno, e aí falamos en Arzac en concreto de non ter guión, o tipo dibusaba o que lle salía, simple e llanamente, e no Garage Hermético directamente era dibusar sin texto, só debuso, estamos falando de páxinas e páxinas de cómic sin unha línea de texto. Co cara aí xa, digamos que cando xa experimenta realmente con guionistas, aínda que Jodorowsky sea Jodorowsky, eu creo que podríamos decir que o centra un pouco na historia, que senón é a saber que faría o Moebius ca temática. E logo tamén é interesante nesa época, antes do Incal, que, bueno, xa falamos máis adiante ou non sei se vamos a abordar agora o do proxecto Doom. No, un pouco máis adiante. Un pouco máis adiante. Decir que onde se conoceron pero sí todos que... os Moebius. Sí, Aí pero chegou sí a que... relación amorosa. Sí quería mencionar que aparte de Jodorowsky tamén coñeceu a Dan O'Bannon, que fixo un cómic que o Longo Mañán de Non Tomorrow, do que o guionista é Dan O'Bannon, cortiño, non é tan longo como Incal, e aí realmente sí que ten elementos incluso máis marcados que o Incal en canto a influencia en Blade Runner. É dicir, hai viñetas ali que son Blade Runner puro e duro 5 anos antes da película. Bueno, un inciso ahora mismo. Porque despois Un falaremos inciso un pouco de Blade Runner. de Blade Runner. E ahora hai Sí, que decir un pouco. quen era Dan O'Bannon para que non Bueno, lo sí, comenta que é Dan O'Bannon, que si no... Dan O'Bannon é guionista, por exemplo, en Alien e en algunha máis. Pois non sei, ti eres o que dixeches que No, hai que era decir que ese Dan sí, O'Bannon. sí, un guionista O guionista dos de Alien, creadores de los Alien, por así guionistas de decirlo. Alien. En algunha máis tamén. En algunha Sí, en máis. algunha máis. Bueno, o inciso que quería facer era que o cómic do que bebe Star Wars chamase Valerian. Vale, podo seguir comentando de Moebius. O que queirades. Non, falando de Alien, traballou en Alien, é posible. Facendo algún tipo de Alien, diseño. Colaboracións co cine, pero non solamente en Alien. Blade Runner, Blade Runner. Creo que hasta en Willow, ademais. en Willow, no Quinto Elemento. No quinto elemento xa mencionamos antes, ademais, con polémica e todo. Sí. Que traballou ou non traballou, o sea, non está afirmando nada. Sí, traballou, non sei exactamente que posto era, se de consultor ou algo así, pero digamos que cando Jodorowsky quiso aí decir, co que estades facendo é o Incal e quero pasta. Pois, polo visto, o que Moebius participara, pois lle quita un pouco de legitimidade o asunto. Bueno, o Quinto Elemento realmente non se parece tanto a Incal, pero bueno... Non se parece No, tanto. A ambientación... Ten bastantes cousas. O feito de Ambientación... estar Moebius no que o deseño dos traxes, sobre todo, e a ambientación, pois sí que se nota moi. No, pero o Quinto Elemento, o diseño dos trases é de... Non é de Moebius. É do diseñador Jean-Luc Godard? No, No, Godard, Gaultier. Gaultier. Pero bueno, Godard. é supervisado Moebius, supoño, non? Pois non Mais ben sei, que Moebius penso jugaba que non, co cuestión de estética de edificios, de vehículos... Ah, sí, esas sí, cosillas. Ah, sí. non sabía, pois Sí, non. Sí, o porque... non é storyboard exactamente, pero son as ideas, os conceptos, as ideas para... Porque o que máis se parece para a a película. Incal é a cidade. Sí. Cando cae na primeira viñeta, que este home cae na segunda. Hai unha temática común de que hai un... Porque o Incal, tamén digamos que un elemento, un algo, unha cousa, igual que o Quinto Elemento, tamén Hai unha podemos parte decir que o... Ten unha parte do cómic é a quinta esencia. Sí, o quinto capítulo chamamos a quinta esencia. Que hai bastantes elementos en común. Pero eu non o miro tan, non o miro máis como influido que como Sí. plagio. O Incal Claro. sería o quinto elemento, entonces. Esa cousa... Sí. Sí, Algo así. Algo así. ten unha idea. Porque aparte tamén é para salvar o universo, hai unha ameaza exterior, que no caso de Incal son os Berg. Bueno, pero eso é lugar común en mil historias. Sí, é que todo, fantasía. É que eu tampouco diría, vos parece Bruce Willis John D. Full? No, No, non se parece non nada. máis é o prototipo do Non se anti-heroe, parece nada. non? E Mila Jovovich sería Bruce Willis Anima. ten un pouco de antiheroe. No, En- tipo barba de 4 sí, días, en que esto ven de que- volta de todo. No, ten o toque cínico que sí, co John D. Ah, Pero Full ten un pasado, Eh, no, esto... Militar ou policial? Pasado militar, me Sí, parece. pero bueno, en No Quinto Elemento, Bruce Willis é unha máquina de matar. Sí, sí. É un crack, é Vamos, un un fenómeno. fenómeno. Ametralladora. No, É Rambo. Aí John D. Full no... Johnny Full, no, iso porque que me- ten o Incal, o Johnny Full inda co Incal, bueno, el hasta no. Hai xente por aí que di que o critica que non é un personaxe moi redondo, que Claro. é máis redondo o É que Metagalón. creo que aparece tanto ao principio como ao final, pero na medida hai como unha lagoa aí moi grande, John Difful non está. Sí, é certo que recolle Vuelve a como... aparecer hacia o final ao planeta Difful, que é un punto importante. aí Sí, en que Difful, queda como me gustou no sé, bastante. vai-
Que dá un toque así de eso, de natural, de que o primeiro que quere cando se desperta é unha muña puta e un trago de impuro, claro. E a droga esa, Porque SPV. é outra cosa. Ten un SPV. tipo así mundano. Bueno, estábamos como Moebius, non? Sí, xa non estamos indo polas ramas, polas polas. Entón, eso, Moebius, que participou en moitísimos proxectos. E se queredes falamos xa de Jodorowsky ou algo máis que decir de Moebius. Moebius non tal, Fixo- podemos falar un pouco de como... Fixo un Silver Surfer a fines dos 80. Fixo O sea, que chegou a traballar en Marvel o tío. Ah. Nada máis. Bueno, da liña do dibuixo que evolucionou mogollón, eso sí que habría que comentarlo. Dos tres primeiros capítulos de Incal, o Incal Negro, o Incal Luz e o que está abaixo, aos seguintes, o que está arriba, Sí, a Quinta Esencia e Planeta Default, que son os 6. Eu incluso teño lido por aí alguna teoría de que ao principio dos 80 o tipo iba un pouco máis relaxado e abusaba un pouco máis dos psicotrópicos, pero que logo se avanzaron os 80 e digamos que o tipo xa facía así traballar no estranxeiro, traballar en películas, como que se profesionalizou máis. Eu penso que o estilo vai cara ao estadounidense, non me preguntes por qué. Penso que con unhas caras máis realistas que antes. E antes era un estilo máis o que facía el en Arzac e estas cousas. Os primeiros Incales. Ademais, nos tres primeiros creo que son así bastante seguidos no tempo. 81, 82 e 83, máis ou menos. Sí, o 81 Non estou 82 seguro que son. E os outros tres xa pasan, do terceiro ao cuarto igual pasan 3 anos, despois outros 2, despois outros 2. Entonces aí sí que se ve unha evolución, porque tamén é lógico porque pasou todo ese tempo, ¿no? E bueno, entonces que? Empezamos con amigo Alex. Aí vai haber polémica. Empezamos primeiro pola gran pregunta. Jodorowsky ou Jodorowsky? Habería que preguntarlle a él. A ver, eu o que decías tío aparte, que realmente eu teño oído máis Jodorowsky por aí, pero vamos, no que é ámbitos de lingua española, porque máis sonoro e máis Jodorowsky. E non só iso, sino que a veces firma como Jodo. Jodo. Así que realmente eu creo que non é como que Yodo, é Jodo. Por aí personalmente que tiña unha pronunciación moi como se lee, ¿no? Esa tenista famosa, esta Puig, que se escribe Puig, Aline Puig. Tanto, non sei, supoño que será máis Jodorowsky que Jodorowsky. Sí, no, ser o... Sí, tamén en plan de... Bueno, que non sei se digamos que é chileno, Sí. ademais, con cal é... Autor chileno. Inda que regularmente traballou moito en Francia e incluso en Estados Unidos, pois... Pero se é chileno, como acabou con ese apelido? Por exemplo, unha pregunta. Pois porque a familia é inmigrante e inmigrantes que veñen de Ucrania, de Ucraína. Pero que eu escoitei unha historia sobre a compra do apelido. Sí. Pois conta a historia. Non, é que non a sei, escoitei un pouco. Nada, deixa la caída. Sería como renegar da patria. No, que ao ¿no? parecer durante a Segunda Guerra Sí, Mundial. polas persecucións aos judíos, o perseguidos. avó decidiu, que non me acordo ahora exactamente vale, que hai era explicación. o apelido... Ni sequera a Segunda Guerra Mundial, polo visto que nun pogromo despois a Primeira Guerra Mundial, nos anos 20. E xa foi cando enfilou para América e cambiou o nome. E o avó dicía que non é, parece ser que dicía que non era, pero que por si acaso, que non era unha cuestión de demasiada ausencia, pero que por si acaso sí que se cambiou o apelido. Bueno, pero eso, decir que ahora estes ruiditos que hai é porque estamos empezando a beber a cerveza feita aquí polo amigo Finín e polo amigo Francisco. Está moi rico. Vale, desvelando. E eso, que si empezamos, si nos empeza a fallar ahora a lengua, que sepades que porque empezamos a chuzarnos a partir de ahora. E eso, que decía desde de Jodorowsky, da familia, de non sei que. Que falabades aí? Sí, parece ser que o avó paterno de Jodorowsky comprou o apelido Jodorowsky que a un noble polaco. E despois esa compra legalizouna e trocouno polo seu original apelido que era Levi, que é un apelido Como Levi Strauss. judío, sí, como Levi Strauss. Ah, amigo. Como os Igual eran pantalones. parentes, claro. E o filósofo. ¿No? Pois é, como Primo Levi. Ahora, Primo Levi. E, bueno, o motivo supoño que podrían ser os progromos, as persecucións aos judíos nesas datas. Pois seguramente.
Eso é o que Sí, quería bueno, resolver, a duda que tiña e ahora sí, gracias mío. Que Jodorowsky é Non escolleu o apelido aí por ser gracioso de Jodorowsky. claro, chileno, pero bueno, ten aí unha ascendencia Claro, como europea. Klimovich ou como todos estes argentinos que teñen esos apellidos polacos. Bueno, eso, que vou a comentar eu de Jodorowsky, porque eu digo Jodorowsky, que é un tipo así un pouco peculiar, ¿no? Saliulle na familia, saliu artistilla, entón el fixo mimo, foi director teatral, foi cineasta, foi guionista de cómics e acabou agora mesmo que sigue sendo guionista de cómics, pero como psicomago. Vende motos, ¿no? Vende motos así. Sí, aí- Bueno, aí hai opinión simpático. para todos os gustos. Aí hai moita polémica. Un renacentista underground, ¿no? Eu diría un Pablo Coelho puesto del SD, Sí, pero... bueno. De SPV. sí, sí. No, pero a idea é que se hai xente que paga, pois que pague. Pois eso mismo. Como De hai feito, xente que chama as líneas eróticas É estas, unha eróticas persoa non. moi activa nas redes sociais, poñendo eso tipo o que dicía Fran de esos No, tengo consellos. un Twitter moi interesante. Podes descojonaros aí mirando timeline que... Bueno, eu que penso que o tío ten moita cabeza, unha Y- persona moi inteligente. Que persoa maior, Sí, bueno, ahora mismo sí. Que nació nos anos 20, probablemente. 29. No 29. Oh, carallo, Mira, é da no, quinta da miña abuela. Pois eso, para empezar, como mimo, el currou con Marcel Marceau. Ni máis ni menos. Ni máis ni menos. Cierto, Non sei se dirá el que lle deu a idea da caixa a Marcel Marceau de estar encerrado na caixa de cristal. Pero sí, curou con Marcel Marceau. E despois xa se probou no teatro, foi director de pezas teatrais en Francia, porque el, claro, el marchou bastante xoven, cabreuse cos pais, non lle fala aos pais. Marchou xoven para Francia para ser un artista. Ademais nesa época, non? Nos 50, 60, que era pop art, todo... Que aparte tamén era poeta e facía aí unha especie de performances e cousas raras. Sí, cun todo grupito de... Claro, cando digo director teatral, cando digo director teatral, el era... non facía teatro clásico, digamos. Facía, sobre todo, surrealista, el fixo a Raval, fixo a Ionesco, fixo este outro, como se chama o surrealista por antonomasia? Como se chama? O de Hugo? Jarry? O surrealista Pode- literario. Bretón. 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 No, Bretón, bueno, sí, Bretón. Non sei se estaba pensando eu en Beckett. Fixo a Beckett. Fixo a Beckett. A Bretón creo que o coñeceu. A Bretón conoceu uno e non estaba de acordo con él. Decía que os surrealistas que xa estaban desfasados, que non... Sí, era sos pánico. que non lle gustaba nada, que non quería nada, non lle gustaba a ciencia ficción, entonces que non cortou con el, dixo, hai que superar este surrealismo e vamos a facer o jodorowskismo aquí. E nada, e a partir de aí dedicouse a facer cine. E no cine tamén parece ser que era bastante experimental, ¿no? Era un tipo... Sí, eso, un as director películas curioso. non son para recomendar precisamente. Non digo que sean malas. Eu sí, vin unha e digo que é mala. Digo que é mala con Eu, sin ganas. embargo, digo que non son malas exactamente. Por exemplo, bueno, El Topo. El Topo. Esa Esa que miraste ti? Que ten como un Sí, guión eu bastante tamén inexistente. é un western, aparte unha producción mexicana na que meteu cartos John Lennon, o sea, John Lennon lle axudou a... non é coña, John Lennon lle axudou a producir esa película. E non é que teña unha... Contactos tiña. Sí, sí. Conoce a todo o mundo este home. No, de vendemotos que comentaba Fin e realmente como trama la película é unha pajísima mental como pouco, pero sí que ten algúns elementos, por lo menos a min estéticos, que me fan son interesantes. Eu creo que é máis destacable do seu cine, que é moi estético, sobre todo despois o da Montaña Sagrada, ten planos aí... Sí, que lamento mellor a cousa de misticismo e espiritualidade obviala, e sí que ten acertos a nivel estético. É moi, a min pareceme moi surrealista o seu cine. No, dende Quere- logo- quere logo- engancharse de Bretón, pero el parece moi Dende logo a del Topo é surrealista e incluso diría que psicodélica, por parte da época, Sí, tal cual. sí, psicodélica. E ainda fixo, non sei se as últimas películas, pero outra das que vin eu foi a de Santa Sangre, a finais dos 80, Esa non a mirei. na que, por certo, o protagonista é un dos seus fillos,
Por certo, en el topo tamén sae o fillo Pero outro fillo. fillo e retomando un momentaneamento da psicomasia é que realmente o negocio eu creo que para darlle traballo aos fillos. É dicir, están metidos ali nese negocio. El e vais os seus fillos son os psicomagos e, oye... Non vai que olvidar a súa ascendencia su día por moito que vendese o apelido o avó, Sí, E o fillo tiña un nombre curioso, non? Como se chamaba o fillo? Brontis. Sí, Brontis Jodorowsky. Eu me estou imaginando como carallo convencería yo a Bob Dylan. No, John Lennon. John Lennon, perdón, John Lennon. A John Lennon para que lle axudase a producir esa película. Compartían camello. Sí. Sí, porque George Harrison non iba a protagonizar George Harrison cal era La montaña sagrada, verdad? Sí, pero se negou por unha razón. Él devouse meter entre os Beatles e todo. Por que? Por que se negou? Porque aparece Jodorowsky. Negouse que Jodorowsky No, o... George Harrison. A Harrison lle decía, mira, tienes que facer este plano, sí ou sí, se non o faz, non vas a estar. Entón era un plano do Q en primeiro plano, e o tipo dixo que non. Non quero, no, gracias. Un primeiro plano anal. Primeiro plano anal, un close-up. Pero George Harrison despois produciu A vida de Brian, así que eu estou con George Harrison. Ostras. Bueno, e de psicomago, que sabedes del como psicomago? Que fai? Que é eso? Que é eso da psicomasia? É que é un pouco complexa a verdade de explicar, porque digamos que o tipo como que por un lado ten o seu coñecemento de teatro e de teorías de teatro tal, por outro lado lle mola moito o rollito esotérico e o tarot, o flipa co tarot, que tamén está presente aparte no Incal, a cuestión do tarot, logo podemos falar un pouco máis diso. Sí. Entre iso e que argentino non é, pero que tenemos o psicoanálisis. Din en algún sitio que él, desde que viaxou a México, aparte de que probaría de todo, efectivamente, sí que se fixou moito nas propios chamáns, na bruxería e na medicina alternativa, e él sempre criticou un pouco a medicina tradicional e así como terapia, ¿no? Para un pouco como medicina alternativa. Sí, unha cousa curiosa, porque o que diste mezcla entre xamánico, psicoanálisis, tarot, e logo rollo de teatro, porque xoga moito a como alcanzar un elemento catártico para superar o trauma de turno. Pero fala moito desa época da posmodernidade, todo o que sei, era unha mistura de todo, e todo moi difuso, incluso onde se ven no Incal, moitas veces no dibuixo. E no propio guión, que hai momentos no Incal negro, que xa pasamos ao propio cómic, en que se producen situacións, unha peripecia con todo misturado, como cando o páxaro o John Defool lle dá o Incal o paso para que o coma e non o descubran os condites. Spoiler, alerta spoiler. Sí, maravilloso. E el volve e o páxaro está facendo esa... Predicando e ten a casa chea de xente e despois veñenlle os vers, veñenlle os tal, é unha cousa, unha mezcla de todo nunha propia secuencia que ten que ver un pouco con todo ese personaxe que é Jodorowsky. Aparte dos elementos que ten de pastiche directamente de sí, New Age, misticismo, espiritualidade, religións, e mete a televisión tamén. Que bueno, que non molestan hasta, sabes, como fondo na historia, pois tamén hai parte nas que o mellor non queda claro por que pasan as cousas, pero bueno. Pero ten un toque, sobre todo nos primeiros, un toque de humor moi interesante, que o que lle dá esa asilidade, que despois empalaga un pouco. Volve a mellor a recuperar un pouco nos últimos libros en Planeta Difuso. En Planeta Difuso. Aí hai unha parte interesante coñera coa serie de clones que hai por ali, non vou decir máis. Clones Difuso. Hombre, alerta que aquí vai a haber spoilers por un tubo, porque si no... Porque si no, non se entiende. Non falamos de nada. Si no, non se entiende. Bueno, sí, claro, isto é un pouco caótico o ritmo e estábamos falando aquí de... Bueno, da psicomasia, que realmente non se quedou claro que era psicomasia ou non. Que fai? Eu non, de todas maneiras, con a psicomasia o que fai é cousas moi raras aí, cando podemos entrar en polémica, Pero vamos a ver, o tío ten clientes, digamos. Pero, a ver, para entendernos, o tipo lle ven un caso dunha chavala con bulimia, como diagnóstico decide que é por unha cuestión de que os pais non le dan o suficiente amor, entón ten que enchelo con comida.
E como método de curación, como catarsis, que falamos antes, a ti ten que comer o que máis lle guste, e se os pais están vivos, vomitarles encima, e se están mortos, vomitarles na tumba. Ese é o remedio para curar a bulimia Según da psicomasia de Jodorowsky. A Que psicomasia é de unha Jodorowsky. mezcla, eso sí, especificamente de psicoanálisis e... Recetas pero... Entón, si Algo máis. catártico non pode decir que non sexa catártico. A psicoanálisis como interpretación mecánica dos soños, para min eso é un simplismo total. É que está decir, superadísimo que, iso. que ti no soñache con no sé qué, porque tal, no. A ver, ahora como ontofanía, digamos como... Como que? Sí, como unha... Estamos falando de que É un palabra, pero é como unha... Eu son así, e sale no soño así. É dicir, como unha... non sei como explicar, a palabra de ontofanía como... Estamos falando de que isto é unha receta expedida por... que se non me entendín mal antes, intentou convencer a George Harrison para conseguir un plano do seu cu. Decir, Bueno, eso é arte. alguén que quede que curar a bulimia, este personaje tamén me parece Pero entón, digamos, interesante, pero- pero bueno, hai que darlle o Entón, grado de... entón digamos que arte como son as performances, non digamos que o tipo un terapeuta Claro. e que fai medicina, É que ten que o que pinta máis de- pretende, que o tipo pretende. critica a ciencia médica, critica. Pero bueno, Bueno, é un artista. todo un personaxe este psicomable. Homeópata. Pois entón agora que entramos xa no proxecto Dune, por exemplo, que é este gran proxecto cinematográfico, así entroncamos coa súa labor cinematográfica. Neste proxecto foi cando conoceu a Moebius, pero traballou con moitísima outra xente que ahora mismo é moi conocida. Sí, sí. Con Moebius, con Dan O'Bannon, que comentamos antes, con Giger, que aparte que logo é... Bueno, coñecemos máis que nada por deseños para Alien, e nese proxecto ademais iban como actores iba a sair Orson Welles, Dalí, Mick Jagger. Non controlo tanto exactamente que papéis facían porque no de Dune non son un experto, pero Sí, pero... el Dune iba a facer porque un produtor díxolle, bueno, virou a Montaña Sagrada que gustoulle e díxolle, bueno, vamos a facer outra e tal. Entón Jodorowsky dixo Dune, quero facer Dune e tal, e outro, pois veña. Entón, el, eso, iba a traballar con Giger, mirou os dibuxos de Moebius, de Moebius, non de Jan Diro, de Moebius, pediu a ese home para facer o screenplay. E despois quería a Mick Jagger de Paul Atreides, penso. No, de Frey Rauta, que é o Harkonnen este... O que sería Sting, na versión de David Lynch. Sí, Mick Jagger por Sting. Dalí iba a facer do emperador do universo. Eu vi unha parte que iba a estar sentado nunha taza de váter de ouro, unha coña moi rara, porque realmente a peli esta é unha lenda no cine de a peli nunca feita, que teria sido si esa peli chegara Hai un ao porto. documental, se me tengo que nominar, chamase Jodorowsky's Dune, está por aí, está por internet adiante, buscádelo, Jodorowsky's Dune. Que máis iba a estar? Que Orson Welles. Orson Welles iba a ser o Barón Harkonnen, evidentemente, que xa está bastante gordo nesa época, entón iba a ser o Barón Harkonnen. Bueno, eso, con Giger, con Moebius. Ese proxecto final non foi adiante porque o produtor acojonouse. Ou tamén podes decir porque se desmadrou. Bueno, tamén. Sí, puedo pensar a Dalí nesa. É dicir, o produtor acojonouse, pero pode que con razón, Bueno, nunca se sabe. Es que Dalí tiña un caché Claro, Dalí é... desproporcionado. Cada día había que cagar de ouro para pagar. É que vamos, É demasiado. o famoso este mal nombrando de Superman que cobraron unha burrada por 5 minutos. Dalí, más. Home, Dalí, Dalí. De aquí non Dalí. E, bueno, que iba a decir eu agora? Bueno, non sei, así que fala de vos. Que realmente iso esta como a lenda da peli que puido ter sido, pero que si saiu dai esas colaboracións con non solamente para de Moebius con Jodorowsky para o Incal, sino de Moebius con Dan O'Bannon para con el que este de Non Tomorrow, para facer Alien, por exemplo, que Giger e Moebius pois tamén participaron e bueno, despois tamén dai no, pero fíxose a película, fíxose, Dune.
Sí, dirixida por David Lynch. Cando os dereitos escolleu de Dino de E Laurentiis, Jodorowsky sí. estaba todo jodido porque iban a facer a película e tal, pero despois cando a mirou descojonouse porque dixo, isto é unha merda, tal, en do que Bueno, que conste que David Lynch tampouco ten unha opinión da película, que foi un encargo. É un encargo. E logo na sala de montaxe le fixeron un Cristo, directamente. Claro. Bueno, entón, despois, algo máis sobre o proxecto de Dune, que irades de Dune, Dune. que irades... Pois non moito máis, como non se chegou a facer a película, Claro. hai que falar un pouco ao final do podcast, se nos dá tempo, da posible versión tarantiniana de Dune, se nos ocurre, podemos falar. Porque sí, hai polémica. porque aquí Tarantino ten que ser un leitmotiv neste... Sí, ten que entrar 5 minutos por cuota, porque nos Casi nin, no, porque nos produce. Claro, nos produce, nos está subvencionando. intentamos meter a Tarantino no E bueno, quero decir que Dune, que o Incal, digamos que é o proxecto Dune despois vese un pouco moi plasmado no Incal, e como non fixeron Dune, pois fixeron Reciclou ideas aí, reciclou sí, moitas eso sí ideas, que- pero sí que eso vamos a falar no seguinte bloque, que será o bloque 2, onde abordaremos pois eso, todo o Incal, os personaxes, a trama, o mundo e todo eso. Imos co bloque 2. Bueno, pois estuvimos escoitando a banda sonora precisamente da película Dune de David Lynch. E agora pasamos ao segundo bloque, que cando vamos a falar do Incal en sí, da obra, personaxes e todo o que hai alrededor dela. Quen empeza? Ti, Francisco, por decirme. Temos o, bueno, xa mencionamos algo antes, pero o protagonista é John DeFool, que aparte que o nome que ten xoga un pouco co... Bueno, por isto é relativo ao tarot, a carta do tolo, porque DeFool é un canto a Fool, ou Le Fou en francés, que é tolo tamén, tolo, parvo, algo así, e realmente un detective de clase R se presenta en unha das primeiras páxinas, pero ve sendo un antihéroe, un perdedor, realmente non quere ser héroe, realmente non quere facer cousas heroicas, inda que bueno, no, cando coñece outro personaxe que anima en nome do amor, pois intenta redimirse un pouco, pero no fondo de vez en cando é o ramalazo de o que lle gusta son o whisky, a droga SPV e as homeoputas. E os puros. Sí. E os puros, pois ese é o prota, en principio. Despois hai un personaxe moi importante que igual na obra non é tan importante, pero que terá un spin-off
que é o máis exitoso de Jodorowsky, que é o Metabarón. No? Que me dices do Metabarón? Pois empeza tendo bastante importancia ao principio, como un veterano, unha especie de killer retirado, algo así. Pero logo se vai diluindo, vai desaparecendo. Ten como moita zona como gran guerrero, non? Sí, ten moita fama, pero realmente sí. non chega a demostrar demasiado. Ao que sí sale é o vínculo con Diful, pola presencia do seu fillo, do fillo do Metabarón, non? Un fillo ou filla? Fille. É un filla unha cousa, é un Sí, andróxeno. É exacto. un andrógeno. Entón, teno secuestrado e digamos que ten que colaborar para rescatarlo, bueno, unha cosa un pouco extraña. Bueno, realmente a se un pouco se lle confina a Soluna, chamas, Sol Luna. Sí, sí. Luna. Sol Luna. Sol Luna. Por eso, Ahí el está, andrógino. esa bipolaridade. Bueno, decimos spoiler, decimos fillo del, pero realmente Claro, el non sabe que non é bueno, del. el criou. momento non El vamos a criou, anticipar. no, pero Criou que creou foi A Sol Luna. foi Diful, coa unha puta do principio precisamente, ¿no? Que non é tal. Non teño claro que sea Non, puta eu ao tampouco principio. teño claro que sea do Eu principio. entendín eso. Inda que tamén é un pouco Deus Ex Machina, ou eso que se saca de la manga de que o Sí, fillo eu de... creo que é un pouco mundo a Jodorowsky, ¿no? Que Sí. parece que é como que decías de si era un inicio realmente Bueno, despistei a Paco con un gesto, así que salvarlle o cu aquí. Que realmente sale como o seu fillo, pero despois xa non é seu fillo, non é un fillo, é unha filla. Son como improvisacións de guión que tampouco quedan mal, é dicir, toda a obra dele é como unha No, continua Parece que improvisación. vai improvisando a medida que Parece que va, avanza Pero o... tal cual, Vai avanzando, improvisando, vai deixando cousas atrás. Quer decir que E as deixa atrás. esta parte se saca que o fillo, pero realmente é tan importante que fora o fillo ou que non para o argumento No, realmente no. Podría ser El fillo realmente da... o que da necesita veciña son, non sei se son 5 ou 6 personaxes ao principio, porque son os vértices dunha especie de polígono e que teñen que entrar en... Que debe ser importante na psicomasia, sí. ese polígono. É que eu creo que aí ese simbólico. non... É por eso, porque Sí. salen todos ata o pasado de Pedra, que é moi interesante. 6 Y- ou 7. Sete. Eu creo que eso es porque aparte 7 é un número mágico. Sete é un ¿no? número mágico. Sí, Creo que son sete. Son sete. E a veces, a mí, por lo menos, a mí me da a sensación de que si ben non molesta, pero que tiña que haber 7 personaxes porque sí. E logo de vez en cando se os están aí, pero non participan moito, parece que sí. Son os como- colla cando... Son como os hobbits da película do Hobbit, ¿no? Que teñen que ser esos, están aí, pero podían non estar E perfectamente. directamente o protagonista antes do John DeFure e veces que desaparece da trama e Bueno, a cousa avanza. xa que nombrate este sete, vamos a decir que sete son. John DeFul, John DeFul, o Metabarón, o Sol Metabarón. Luna, Ánima, Sol Luna, Anima. Quen é Anima? Anima... A raíña das ratas. sí. a reina das ratas e a que é a poseedora do Incal Negro. Sí. Non sería Tánata. Tanata é irmá. Tanata é irmá. Tarde de irmá, que é Que unha a que tiñan Cal- que era unha guerrilleira que vivía Creo que nas de luz negra, cloacas. creo que... Digo, Negro, Tánata no. é morte, ¿no? Digo, Incal sería negro. Sí, é o negro. Tanata é o Incal Porque negro. non hai un Incal. E anima será pola alma tamén. Anima. Isto lle busca Tánatos moito... é a morte. Sí, sí. Eros e Tánatos. E que faltan nos dous Está o entón. Can, o Mecan, que é un colaborador desta Tánata, pode ser? Sí, Que é unha que especie no de... grupo non se chama de terrorista Amok. ou de delincuentes, Amok, non sei. Amok, De asesinos. Sí, De É un asesinos. sindicato de asesinos. Asesinos rebeldes, porque están enfrentados á presidencia, ¿no? Ao goberno. Sí, pero de eso falamos máis adiante. E que faltanos O Pasaro. O Pasaro. o Pasaro. Tipo. Tipo. Que- Tipo. Que aparte que por momentos ten coña que aparece como compañeiro de John DeFul, porque aparte era o Pasaro que tiña ao principio da historia, e por momentos se parece máis listo que o propio John DeFul. Sí, máis ingenioso e tal. Sí, é máis interesante. E é un... leva un pouco o peso cómico da obra, o pouco chiste que hai. Hai unha vez que di algo Entre- así como sí. un momento que cando me comín cando tiven o Incal dentro de min que tiven a facultad de falar, no? E isto di falando, pasa. É que ao principio da historia non falaba, ademais. Non falaba. Mentiroso. Sí, sí. Yo llegué hasta Bueno, ahí. Creo que son os 7, non sei se algún dos villanos
A ver, un villano que aparece bastante ao principio é o presidente, o tecnopresidente, non sei como lle chaman. Su oficitidad. Clon president. Su Ofitidad. Que te- Ofitidad, non? Ofitidad. Ofitidad. Ofitidad ou ofitidad? Ofitidad. Seguro? Segurísimo. Estamos pode ser de oficio. Claro, por eso digo. Cerca. É que sí. Que vai cambiando Claro, de... vai ofitidad, cambiando de... Ofitidad. Non sei, De envoltura. entonces non é de ser. É unha especie de Ten que ser dado Sí, un al que va... Transformer. no, Un Transformer. a ver, o buscamos no cómic, si ofitidad ou Sí, ofitidad, temos o porque cómic aí, sabes buscando a Paco mentras nos vamos... Mentras Finín que estaba falando... Non, é un personaje bastante interesante porque tamén ten toques cómicos. Vai cambiando de envoltura, primeiro un vello, unha persona maior, logo clonan noutra imagen, noutra forma. vai pasando a súa alma dun Y- corpo a outro, non? Como renovándose. Efectivamente. Chega un momento no que se transforma en robot. Eso é unha metáfora, máquina. Es un rollo oriental tamén. Es unha metáfora do poder Sí. que se perpetúa, cambia o corpo, pero sempre está a mesma persona aí. Desde Adolfo Suárez. No, perdón. Sí, sigue, Finín. Pois a mí me parece un personaje bastante interesante, porque sempre está detrás perseguíndoos, Sí. Como Ten un Hacienda. objetivo claro, ten un objetivo claro, cando realmente él tampouco está manipulado polas forzas tenebrosas, simplemente un presidente, Bueno, un pero alcalde ou algo parecido. É o súbdito da emperoratriz. Sí, Mm, forma outras parte, dos palabras de Jodorowsky para... que forma parte da administración, o sea, do goberno. Digamos que é unha especie de aristocracia, ¿no? Aristocracia. Sí. O me chamanse aristos. Por eso. A nobleza Sí, nestes sí, cómics os chamanse Y os aparte aparecen aristos. con un halo detrás da cabeza, como se Moi que fueran santos. Sí. Como unha especie de paraíso todo o tempo, ¿no? Así... Para Como iso, aí para pode os haber un ricos, elemento claro. Por eso, autobiográfico tamén, ¿no? El decía desde o principio que era xudeo, bueno, escapaba bueno, o rollo dos nazis, a aristocracia nazi e todo isto. Bueno, es unha ambientación así moi posmoderna. Están os... No, pero digo, todo os unha sete sociedade moi personaxes eses tecnificada, teñen que ver con él, ¿no? Os setes- Serán elementos autobiográficos. Eu creo que son representacións diso da súa... Eso Dos simbolismo. cousas de simbolismo e de Claro. misticismo. Candelabro e das de- sete velas. Sí, pero Que bueno... decía Frank, que despois se lle olvida o Pero simbolismo. vamos, pero co sete máxico na cábala, pero tamén outras religións. Co cal non creo que sea únicamente por Porque sí xudeo. que está claro, moi claro, é a dualidade en toda a obra. O Incal é unha pirámide, esa dualidade... É certo de todas maneras que foi como unha especie de algo parecido a unha estrela de David. Cando se xuntan os Incales. Vamos, ahora que falamos del, vamos a decir que é o Incal. Vamos a definir o Incal. Que é o Incal? Un cal é un ente. Unha entidade, Pero Como un ente televisión abstracto, española, un ente. concreto. abstracto, pero toma forma por momentos. De Eu fala. penso que é unha pirámide. Se convirte É unha pirámide blanca, o Incal luz é unha pirámide blanca, o Incal negro é unha pirámide Sí, negra. concepto, unha pirámide que A partir de aí, Pero é unha especie de portavoz ou é el mismo unha especie de algo de conciencia, O que de nos bondade, digo de é amor. unha pirámide. O que nos dijo Jodorowsky. O que nos din os dous. Complicado a ver, saber. fala, complicado. pirámide fala. Pero unha Sí. finalidade, algo que che dá poder, Sí, como o anel. Pero bueno, todo, sí, es... non é tan fácil como a pirámide fala, porque realmente, vale, se ben acepto que John Deeful hai un momento no que se come o Incal, que logo lle vomita encima o tecnopresidente, que é unha escena moi divertida. A partir de aí pode falar co Incal sin ter a pirámide gigante, entón a pirámide, vale, sí, pero e sin pirámide tamén está aí o Incal. Hay algo en esto que en las peripecias do Incal que parece que Jodorowsky se olvida do anterior muitas veces, ¿no? Que se comeu o Incal e despois pode falar con Incal, que o tipo que ten algo que ver co... Bueno, o Incal de iso é a impronta Sí, ¿no? claro. E a impronta se nota tamén un pouco o personaxe de John Deeful, que se vai un pouco evolucionando, vai ser un pouco máis... Como Lo que pasa Deutero é que este Slum, novo- pasa como Deutero Slum, de repente parece guapo aí. Sí, Sí, unha que é nova certo, viñeta. por No momentos... dibuixo de Moebius se nota, pero non hai unha línea... Porque despois baixa, ese personaxe de John Deeful Claro, como Deutero Slum. desaparece, xa dixo Finín antes, e non unha evolución como lóxica, eu creo que ten que ver un pouco co surrealismo propio do autor. Porque Moebius sí que consigue que esa cara un pouco así, que ao principio está como escuchimizada, con barba, con media barba, É que unha despois cousa como alisa que... Sí. e como que ten máis fuerza. Pero logo volve de novo a ter Logo volve a esa... escuchimizarse. Pero eu creo que o mellor é simplemente a necesidade a nivel de guión de que haxe un antihéroe todo o rato. Sí, Entón o que evoluciona en algún momento volve para atrás se lle interesa Sí. Sí. a historia e punto. Si lle interesa a historia, ese é
Eu creo que é unha das claves de por que funciona realmente, porque senón sería demasiado empalagoso. Pero bueno, non é unha opinión, eso xa é unha opinión. Bueno, entón o Incal é... O Incal é para mí un obxecto é o obxecto fundamental, porque estamos bueno, claro, Mediador. É unha especie de Jesucristo, non? Porque sempre hai un si é un referente obxecto religioso, fundamental, algo... referente. E se é un MacGuffin, Tamén. realmente ele utiliza eso para perder as súas cousas MacGuffin- espirituais e tal. MacGuffin no, porque o Incal O que está claro prácticamente é o que que soluciona todos os problemas que hai. Pois peor que Tanto un día, Incal, sálvame, Incal, Pois sálvame. peor que un Entón, MacGuffin é un deuses machina aí es que un saca deus machina. se saca da manga. buscan todos. É algo que buscan todos, é un anhelo. Todos queren un Incal desde su fin. Bueno, decir que nunha entrevista que lle fixeron, Jodorowsky dixo que o Incal era a conciencia, ou a autoconciencia. Ou algo así. Ese sacando de plantilla faceta así como Pero algo claro, de é algo de que, por fin. en plan, hai bosquedades, autoconciencia, veña, safarvos. Algún personaxe máis que haxa por aí? Interesante. Temos aquí o Tecnopapa. Tecnopapa. O Tecnopapa, Os no, malos tratas. son interesantes, Que eu penso tamén que o Tecnopapa tamén pode estar basado no Papa do Tarot. Isto é unha idea miña. Sí, Porque sí. ademais ten un huevo na cabeza que pode remitir, un huevo negro que lle flota na cabeza, que pode remitir a tiara mítica papal, a tiara esta que levaban antes os É que como papas. se fora unha tiara, pero que está flotando. En vez de tener na cabeza, está como Pero- flotando encima. Sí, iso é certo. Tiara un Aureola huevo. negra. Eh? Unha aureola negra. Sí, sí. E quen é o Tecnopapa e que fai? Realmente hai un pouco representante das tebras, da oscuridade, Bueno, hai unha especie de culto que adora as tebras. Aparte utilizan como arma para destruir o Sol, universo, a luz, creo, que realmente. destruir a Non? luz. Aí como que menciona, pero tampouco se fala de un plan, sino que hai que facelo. Pero E fan un entón, pouco, ao principio fan sí. un pouco escondidas. Eles colaboran co goberno con peroratriz, pero ao mesmo tempo teñen unha cidade de tecnos na que están fabricando os ovos negros, os Ovos de sombra. Ovos de Oh, Vetenebrae. Que- Oh, Vetenebrae. que son unha especie de ovos que lanzan ao espacio e que teñen como finalidade comerse a luz. Claro, Comer o sol, comer o unha sol. metáfora do que a sociedade tecnificada, que serían os cartos, Sí. que realmente son os que gobernan e despois están os outros que son como eses aristócratas que o que queren é vivir bien, ¿no? E, bueno, Despois están os rebeldes E despois están os rebeldes que hai un mogollón de faccións. Sí, Hai 700 faccións. acordoume a min E os mutantes. a vida de Brian como... Pois, Sí, ten momentos da vida de Brian, ese momento no que o Dipo se come o Sí, Tá o ben. Encal, Sí, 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 é a vida de Brian. que fai de, Pois aí de profeta. falta encaixar a Galaxia Berg. E aí xa é Os Berg. a perueta aí de... Quen son os verdes? Que Son os fan os verdes. verdes por aí? Que aparecen xa desde o principio, porque o que lle dá Incal luz a Jon é un Berg, disfrazado de mutante. E falase dos Bergs como se nos esperamos que eran os Bergs. Pero aparte, sí, sí. Cando topa Difuldi creí que non existían, que Sí, só sí, era sí. foto de... Sí, sí. E aí se quedan, non? E falan como dunha galaxia, co que non queda raro de... A non galaxia sabe, que verde. non é que vayan a tal sitio, Son están como un entre loros galaxias. de 4 patas, eso é, que decirlo. E aparecen aí un par de veces ao principio que o Metabarón cárgase uns cuantos, bueno, deixa os aturdidos. E que queren? Que son estes verdes? Que fan? A que andan? Andan co Incal. Ven de outra galaxia, Ven de ¿no? outra galaxia, pero non se sabe moi ben cando Bueno, van está- vir nin por qué. Bueno, Invadir a... sí que se invadir a- vai a Vai ser 24.000 No, bueno, pero Seración. eso sale do final, sale no sexto tomo, entón aí sí cando empezas a entender un pouco. Iso clarísimo, eu creo que ao principio puso os Bergs na historia, sin saber moi ben que iba a facer con eles. O final do de E despois dixo, mira, xa sei que facer cos Berg. Entón cada 24... cada El gran guerrero 24.000... que era. Sí. Entón Diful, curiosamente, acaba sendo elegido como salvador polos propios compañeiros. Mira, Diful, tens que facer unha misión, e Incal vai te axudar. E ele dice, eu? Sí, ti, non quero. Ao final acaba un pouco enganando, te vamos a E prometer. cando volva a ser outra vez o disfruto. E cando Bueno, a ver, volve... que non me estou enterando de nada. A Do que cousa- estades dicindo. A Claro, cousa- estás aquí como a divagando cousa é de que- algo que xa sabedes do que estás a falar, A pero cousa é aquí a que xente non está enterando de nada. se aparecen os Berg no final, é un pouco para justificar a súa presencia. Pero eu creo que E algo máis. o que se refire Héctor é a que Claro, que pinta aí John Diful, que estás dicindo aí dos Estamos Bergs falando e dos John Bergs, Diful. que realmente aparecen no Incal, no primeiro, e se menciona os Bergs como si xa tivésemos que saber o que son, como se fose algo moi importante, ¿no? Porque o que dicía Frank,
Os ves, realmente existen, ¿no? Como si fuese Pero son algo importantes, importante. son importantes ao final. Porque van a ser importantes. Van a ser importantes. Van a ser importantes. Porque realmente a cousa é que para combatir a cidade de Tecnos, o Tecnopapa, a todos os bueno, a este culto ás tebras, pois van a necesitar da Galaxia Berg e da Raíña dos Bergs. Entón a cousa é o que, bueno, o que un pouco comentaba antes, que se supón que esta civilización cada 24.000 xeracións pois van a buscar unha serie de guerreiros que xuntan nunha especie como de, non un circo romano, sino unha cousa como a pirámide no medio, a monte, e ten que alcanzar esa pirámide. Outra vez unha pirámide. Sí, no cubio desa pirámide está a Raíña dos Berg, e quen chegue pois é a que vai a fecundar a Raíña dos Berg, e a partir de aí as seguintes 24.000 xeracións pois serán esa forma. Que o último fecundador foi un pasaro. Por eso con teñen 4 patas. Por eso teñen forma de loro con 4 patas. E o tema do Tecnopapa, pode haber aí unha crítica á tecnoloxía, a excesiva tecnoloxización da sociedade. Dende logo foi unha E a asociación deshumanización, porque eso me leva a pensar a moitos autores. Eso ven da desmeditación da posmodernidade, eso ven unha crítica totalmente... e aparte tal cual asocia Adecuado. tecnoloxía a tebras, a oscuridade. Ah, ese o culto Tecnopapa. E que eso hai unha corrente moi... Tecnopapa. Sí, para min o Papa é oscuro. Moito que folla en branco, a religión sempre é oscuridade. O Sí. Papa é a tecnoloxía. Para min, Bueno. vamos, porque nesa época A religión suele ser retrógrada. a tecnoloxía era Deus, Sí, E, tamén. bueno, moitos autores, O sábados, tecnología, etcétera, sí. iban aí continuamente en contra das... Bueno, a favor da Supoño da que irán humanidade por aí, e en sí. contra da técnica, digamos. Dende logo co rollito que tiña Jodorowsky de espiritualidade e misticismo vai ben que pola tecnoloxía cague. E da que teña Twitter. É que ahora a tecnoloxía sí que é Deus. Ahora as máquinas son teléfonos. No, e no cómic aparecen teléfonos móviles. Aparece, sí, fala. E televisión. Con Radiando en directo. videoconferencia nos anos 80. Aí ten un papel, non sei que opinades, da televisión e o nome de toda... É como un reality. O reality Van narrando en primeira persona todos os sucesos, incluso a revolución e a guerra. a mutación, o sea, as mutacións da sociedade, de televisan todo. Os presentadores aí falan dos queridos teleadictos, estamos Sí, sí, aquí. Pero eu tamén falaría dun mundo feliz, que fala un pouco deso. Sí, sí, E é é unha que eu creo que bebe. anticipación de todo esta... de que ahora te tomas unha pastilla para estar feliz. Eso decía él na época en que escribiu ese libro, que as películas iban a ser que se iba a ver cada pelo dun oso que salía, íbase ver, e eso iba a ser o Deus, o sea, a xente iba a estar Pero cada eso- vez máis. Saben, Seguramente o falemos no seguinte bloque, sí. no seguinte podcast de distopías e de E cousas. tamén no seguinte bloque de aquí, ¿no? Xa sabemos de que va... No, pero de no que van a ser os faremos seguintes e podcasts. seguramente Propón, sí. hai influencias e todos beben uns dos outros, desde Orwell a Huxley, desas distopías, porque no fondo non sabemos en que situación está ambientada a historia do Incal. Pode ser na Terra, pode ser no futuro, pode ser Eu penso que na Terra, pero... Menciona en concreto o sistema solar en certo momento, Sí. pero así que suponemos que será Terra, pero a palabra Terra non a... non queda moi claro, pero da igual, porque no fondo Bueno, para, al final, ao fondo hai un consciente ecologista tamén, con estes Sí. que lle ensinan despois a volver aos nenos a plantar, etcétera, etcétera. pero moi idealizada, ¿no? Porque Esa parte a mí non me quedou moi clara. esos señores que viven dentro dun cristal, que son una especie Está mal contado. de Para magos. o meu punto de vista está moi mal Aí, contado. aí vou a recoñecer a miña ignorancia. A parte dos críos estes que aprenden a cultivar Eso e... está mal contado. Iso me tedes que explicar, non acabei de entender. Se supón que Continúe coa historia. Parece un pouco Dune, ¿no? Que Se Dune supón tamén... Non o introduce, vai con calzador. É que non teño claro exactamente onde... Eu creo que Iso é a Terra ou na onde? superficie. quiso meter algo de Dune. Que Pero, Dune sí. está... Pero- Creo que está Está no como centro- basado no futuro de como quedará a Terra ou algo así, Pero está no centro da Terra, está noutro plano... A mí non, No, en serio, se non me supón quedou que a claro. Terra e que as Supón que a cidades Terra- pozo, as cidades pozo son Sí, eso, son son- pozos, pero na superficie non hai nada. O mellor está o Palacio Vale, Imperial, Sí, vale. a superficie está está o desértica. Palacio do Vale. Presidente. Que non queda claro, tal como a Eses verdade sabios que... están como, o sea, se lles quitaron o seu sitio, Sí. están como judíos que van por aí buscando o seu Bueno, sitio. certo, no primeiro tomo, cando el vai nun tren hacia a cidade dos Vai no Tecnos, Palacio. Sí. vai nun tren Sí. e non sei se mirei Esa parte que que había partes cultivadas, o Esa sea, parte É que que vimos. tiñan- Nun momento dicen que os Berg se confunden e bombardean as máquinas colleitadoras. Sí, É efectivamente. certo, é certo. Entón pode ser que teñan a superficie como un granero, como un Pode ser. o monocultivo, Monsanto. monocultivo masivo.
E Eso nada, igual lle máis. meteron tixeira, eu creo que está mal contado. No, pero pode ser porque na Sí. superficie. A mí non me queda claro tampouco porque exactamente eses nenos quenes son. Son refugiados, cando chegan os Berg e dominan Refugiados a da toda... guerra, simplemente as guerras civis. Simplemente son Vale, nenos vale, e dicen vale, que vale. se jodan e non facemos nada con eles. Se sobreentende eso, porque realmente Sí. no está No está mal moi contado. Da mesma forma que hai un planeta agua donde mandan Eso sí está ben contado. donde Medusas, mandan aos todo. presos. Sí, no, eso Más es Supón que é unha especie de campo de concentración, un cárcere. Un planeta cárcere. Pues Tamén algo xa parecido. en Alien, ¿no? Un planeta cárcere en Alien. Sí, Alien 3. sí. A mí me recuerda máis o planeta de agua de Solaris. Non sei Tamén. se lle ves Tamén, aí pero alguna- non lleves agua a relación aí, sin embargo, aí sí que non lleves. En Alien está a relación coa fecundación da Berg, ¿no? De la, Sí. de la reina Berg, ¿no? Aí é moi divertido, aparte porque Unha sale iso. piscina. O default todo se topa aí unha cousa, non se sabe moi ben o que, e A voz. bueno, logo colla forma de anima, De la da Chati. forma, tal, Da- entón, Ahora sí. Saco aí se pone en tona. E hai un momento de humor, ¿no? Que cando lle di cando están no Aqua Ench, ¿sabes? Sí, a Gwen. Aquapark. Intenta ligar a Animan e a outra, pero tú, chaval, céntrate no que está todo o mundo cazando medusas e ti le ligote, pero ao final acaba namorando de Diffur, Animan, ¿no? E nesa parte, un dos poucos primeiros planos que ten Moebius é un plano de Diful, cando digamos que lle dicen tes que ir ao planeta Berg ti solo e fecundar a reina, ou esa parte ou a outra na que ten que dormir a todo o planeta. Entón se queda cunha cara de que? Que me estás contando? E que é bastante expresiva, que ao final é bastante interesante. No, e fai moito iso, en plan de uno son un héroe, eu isto non, a mí non me meten esas movidas, E aí esa parte dos clones de Full é moi cachonda porque chega ao planeta e se atopa con que en lugar de Bergs ahora hai clones de John Full. É bastante cachondo porque din que es un cabrón, ti es o culpable, es o papanatas que se enamorou a protorreiña e entón pola túa culpa ahora somos un pringao. Porque aparte realmente a protorraíña Sí que se enamora. queda como enamorada Sí que del, e entón cando ve que se vai con Anima ten celos e en plan de E o desintegra. rompeulle o corazón. Sí, eso é certo. Desintegra Se e te desintegra o por buen integral. Non volve a integralo, Menos mal que está com- ubicado, porque si non Diffur non duraba ni máis. No, que comenta aparte aí o Sol y Luna, no, Luna y bueno, Soluna. Soluna. Son Aí tamén se saca outro Deus Ex Machina de la, sí, está flotando, flotando por aí. los átomos, pues tranquilos. Está cheo de deuses máquinas esta obra. Pero cachondo de esa parte na que está cos seus clones é que chega ali todo en plan de o sea, un puticlub non sei que tal. el Lime Rouge. Sí, o Anel encarnado, francés, eso. ¿Qué clase tiene? ¿Qué clase? Por Entón vai ali, todo contento, e mira que as prostitutas tienen todas a súa cara, porque son todas clones de John Difful. Bueno, pois vamos acabando con este bloque no que falamos do Incal e vamos a pasar ao seguinte, no que vamos a enmarcar o Incal Dámelo. nunha, digamos, nun estilo, non, nun xénero. Pero antes vamos a escoitar esta bonita canción, a ver se a conocedes.
Pois estamos escoitando a banda sonora do peliculón de principios dos 80 Blade Runner, e con esta música entramos na discusión sobre que xénero é o Incal. En que xénero englobaríades a esta obra? Complicado. Ciencia ficción. Sí, Aí estamos de acordo. con elementos de fantasía por aí, pero bueno, que... E que me decides de Cyberpunk, por exemplo? Ten elementos de Cyberpunk, pero eu non diría que toda a historia é Cyberpunk. Ten elementos de todo o principio, Principio cando moi están Cyberpunk. as cidades pozos son moi Cyberpunk, pero realmente despois eso va moito a fantasía e por momento recorda máis unha soap opera casi. Unha space opera, perdón. Soap opera. Space opera, un Flash Gordon, un Buck Rogers. Bueno, a mí non me queda tan claro que sexa unha space opera. Space opera é Star Wars. A space opera por antonomasia. A mí esta obra non lle atopo moito parecido con Star Wars. Ten momentos, ten. O demais intergaláctico, ver as guerras intergalácticas. Sí, bueno, hai un momento de Senado Imperial, ¿no? Tamén que... O tema máis marcial, máis bélico. E o Incal podería por momentos parecerse á Forza, inda que a Forza non fale. Sí, sí, ese dualismo ben e o mal. Sí, pode ser, a forza, sí, a utilización da forza por o protagonista para... É que sea un ente. E hai algo que ten o Incal é a peripecia. O Incal remata... Estás buscando... Bueno, temos que despedirnos aquí do amigo Chema. Hala, chao, Chema. O sea, Bueno. quedas emplazado para un próximo podcast porque... Encantado por esta ilustración dun tema bastante interesante. Que pode tocar moitos aspectos. E Moi bueno, ben. retomaremos noutra ocasión. Hala, Veña, seguide. Ata a próxima. Chao. Hasta logo. Chao. Eso. Non sei que estamos falando sobre Cyberpunk. Pero espera, antes A de... Guerra das Galaxias. Claro, Guerra das Galaxias, que Cyberpunk, a Guerra das Galaxias... Parecido que si Space Opera, Tamén- Buck Rogers, que realmente o Flash Señor Gordon, dos Anéis. Pulp, o Señor dos Anéis. Pulp, a exposición para vendo Pulp, isto non vendo Pulp. Para min isto non vende a literatura Pulp, nin de nada que se lle parezca. Pero bueno, antes de nada, que é Cyberpunk? Que estamos aquí falando de Cyberpunk. Que é o que vos entendes por Cyberpunk? A obra Cyberpunk máis clara pode ser Blade Runner, pode ser... A nivel cinematográfico, sin lugar a dúbidas. Mais, o realmente a etiqueta a partir de William Gibson, de Neuromante e toda esta literatura que se empeza a utilizar o termo cyberpunk, pero inda que é anterior, Blade Runner é claramente a estética, esa cidade sucia, ese futuro... Eso, cales son as características do Cyberpunk? Realmente, é que incluso diría que o cyberpunk é como é o futuro, a ciencia ficción, como spaghetti western o western. En canto a que o ensucia, o rollo máis o escurece, o volve máis, e xa olvídate da utopía ou de algo máis positivo ou tal. Non, é outra, é normalmente futuro distópico, ademais. Sería eso, unha distopía, como podría ser 1984? O Sí, solo que 1984 de Cyberpunk? É o lado oscuro. No, porque aí tamén estamos falando unha cuestión estética. E, por exemplo, é... Matrix e Cyberpunk? É que, por exemplo, decía precisamente... Mundo feliz, o mellor. Decía William Gibson, por exemplo, Sí, algo así. que Tokio e moitas cidades de Xapón eran cyberpunk. Entón aí Akira é somos... cyberpunk. Akira é cyberpunk, por supostísimo, que Akira é Pois é un cyberpunk. mundo feliz non viso, non? Non é cyberpunk para nada. Eu Cyberpunk asocio, ten que haber tiros, ten que haber... E unha sociedade ou un tecnificada, láser, que un- sí que o hai no Incal. Sociedade Pero unha tecnificada. Precisamente. Pero unha tecnoloxía como sucia, non esa tecnoloxía limpia de 2001. É unha tecnoloxía que ten que ver máis co poder, co anhelo de poder, non? Como unha facción. Os tecnos son como unha facción que utilizan ese tipo de... O que se ve moito das clases, non? Clase baixa, e despois... Os aristos. Os aristos e os tecnos que son os que teñen os cartos. Sí, no, Un pouco, desde e os logo... que, non sei, Desde logo esos elementos sí que coinciden co cyberpunk, máis o pero nivel non de creo que vida... sea... No, eu tampouco miro un Cyberpunk como eso. Aquí, incluso Matrix, por eso mencionaba, ves máis Cyberpunk que Un Mundo Feliz, 1974. Habería que verlo con calma, pero precisamente o que mencionaba antes de Long Tomorrow, a cómica que fixo Moebius con Dan O'Bannon, no que din que hai escenas que tal cual parecen Blade Runner, o mellor sí que xe máis
máis cyberpunk, pero este inda que non ten Eu englobaría no inda que non ten elementos pulp, como dis ti, pero as Space Opera non beben solamente do pulp, beben da mitoloxía de toda a vida. É decir, Star Wars, El Príncipe Valiente, los siete samuráis, non é o mellor exemplo, pero calquera historia de samuráis de Xapón antiga, non é solamente, é decir, é do que ven, tamén do que ven antes o pulp. Que como vimos no podcast anterior, o sea, as pelis samurais veñen do western. Entonces, Sí, foi como un viaxe o western é o inicio de todo. do inicio de... Que antes non se facían pelis de samurais, bueno. Eu penso como o lado oscuro da ciencia ou do futuro, un aspecto así de componente de rebeldía tamén, porque sempre hai partes que están descontentas. Sí, que eu miro como iso, como a tecnoloxía triunfa, pero a tecnoloxía é sucia, non é Sí, bonita. unha parte desagradable do que sería futurismo, ¿no? Algo así. Eu creo que están englobados nese contexto, nesa época, pero quizáis o Incal ten a máxia dos dous autores, non? Que quizáis o Cyberpunk vai máis neso e se queda neso, pero aquí no Incal xa o feito de estar o Incal dalle ese toque máis do Señor dos Anillos, Máis fantasía, máis porque realmente masia, é que realmente. Incal Eu realmente marxo fantasía sí que É que estou unha de acordo, mezcla, ten pero parte que é cyberpunk. Space Opera no. ten parte de cyberpunk, ten parte de space opera No, e que ten parte de cousa rara, de Que parte? E Space Opera Moebius é un xenio ambientando. Claro. O Moebius Entonces, dalle... Sí, o dibuixo é Cyberpunk. o dibuixo Space cyberpunk. Opera é o quinto elemento cando canta unha ópera no espacio. Eso é Space Opera. Pero como nos foi difícil resumir o Incal, tamén nos é difícil catalogalo, ¿no? Eu creo que vai por aí. É que o Vai por aí mellor os un tiros. rollo fantástico non tanto polo Space Opera o mellor en canto que distide, pero sí que no Señor dos Anéis conta unha historia similar, por así decirlo. Sí, sí. O Incal pode ser o único. Bueno, non exactamente a mesma cousa, porque xa non é este bien e mal tan, pero sí que hai unha viaxe, hai elementos fantásticos e Sí, máxicos. o elemento da viaxe está presente en un 80% das historias, Tamén é certo. de todas as historias do mundo, ¿no? Estamos escoitando de fondo, ahora mismo, a música do quinto elemento, precisamente, que a Finin lle gusta tanto. Que Porque é unha música moi característica da época. Digamos que embelleceu bastante mal. peor. Gustache porque envelleceu mal. Non me gusta precisamente, Non me gusta, non lle gusta. pero que digamos que desentona bastante porque xa non... No seu momento pudo ser moi cañera, moi modernuki, pero agora é un pouco desfasada. Eu penso que Ace of Base, aí respeto uno máis o paso do Ace of Base, sí. No, o quinto elemento comparábanse moito con Incal, pero creo que non ten moito que ver, ¿no? No, hai ten elementos comuns, pero non esa posible demanda por plagio ou para tratar de sacar cartos por aí de Jodorowsky non tiña fundamento Bueno, realmente. pero había que intentarlo, ¿eh? Como fixo, ¿no? Yojimbo Como con pasou aí na outra. Kurosawa. Eso é outro tema, pero aí sí que Aí hubo, Aí eso hubo, pero pasaba. chegaron a un acordo, ¿no? Chegaron a un acordo extra matrimonial e non hubo problema. Bueno, eso, seguimos coa ciencia ficción. Eso, que ciencia ficción o Incal sí que... Entón, que elementos ten da ciencia ficción máis tradicional? Más tradicional. A ver, realmente asogar a sociedade futura como metáfora de certos aspectos da sociedade actual, que iso é tipiquísimo da ciencia ficción, dende logo. Precisamente o máis importante a ciencia Sí, ficción, digamos, e o que a razón decíamos de ser. antes de Huxley e de Orwell, aquí hai elementos, ¿no? Se menciona a droga, que están drogados e abstraídos a televisión, tamén un elemento bastante importante, coas transmisións en directo de todos os sucesos. O que pode ser E interesante. todos os tecnogags, ¿no? Todas esas armas. Ese é o que máis se parece ao quinto elemento, a transmisión en directo, ese rollo de show. Sí. Sí, que no quinto elemento está a radio. Sí, O rapero. tipo da radio, certo. Para mí o que máis así... Bueno, é a estética, A estética tamén, sabe? salvando a estética. De todas maneiras, eu penso que aparte cos outros debuxantes e guionistas da revista de Metal Hurland, non sei se a pronuncia Hurland, ten en conta que realmente podría decirse que a maneira de facer cómic underground no cómic franco-belga foi esa, por así decirlo. Entón, realmente, ao mellor a ciencia ficción é unha excusa, é un escenario, é unha maneira de sacar tamén adiante as súas historias, co cal sí que consideran que teñen que utilizar elementos de ciencia ficción porque
non se estaban utilizando no cómic franco-belga. No. E... Bueno, sí. Pero si no cómic en Sí, xeral, pero, eu creo que- sí, pero unha ciencia ficción mellor máis clásica, Máis máis clásica. dura tamén. Máis Entón, Flash Gordon. Sí. Máis Entón, Flash en plan, Gordon. vamos a Valerian, facer un... que falamos antes, é máis Flash Gordon. Entón, eu creo que aí os elementos de ciencia ficción se utilizan para facer o que salga dos huevos. Sí, Unha maneira de... Jodorowsky decía que tanto cómic como a ciencia ficción son usados como vehículo para poder expresar o que quer expresar, que é moi útil nese sentido. Como o outro día, cando falamos de Spaghetti Western, pois é o mismo. Sí, Dicir que sí, dicir que sí. por suposto. Sí, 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 sí. E bueno, o Incal está do principio dos 80, que se pode decir que é unha época de boom da ciencia ficción, dun revival, ¿no? Con películas como Alien, Blade Runner, con revistas de cómics como a Heavy Metal, Humanoid Associated, Metal Hurlant, as esperas que hubo en España en 1984, Zona 80, Cimoc, Totem foi editada en España, as primeiras edicións de Incal. entón está englobada nun momento que Desde a miña ignorancia, Punto de trampolín. creo que o cómic veo antes que o cine neste caso, pode ser. No. creo que son bastante coetáneos. É que, por ¿no? exemplo, Vamos a ver. un pouco anterior a... de 273, creo, a non sei se vos son a película de animación Planeta Salvaxe, que aparte non me vou acordar de como se chama, pero era un colega de Arrabal e de Jodorowsky que fixo a peli, e tamén ten esos elementos aí de, pero de plan de ciencia ficción, pero aí claramente moi fantásticos. Non vos sona de nada. Sí. Que hai unha especie como de raza de gigantes así de cor azul, que os humanos son como minúsculos, e é moi, sabes, en plan de ciencia ficción, é fantasía realmente. Sí, que ten unha estética moi Cimoc, pode ser. Pode ser, moi... E logo realmente máis adianto, que mencionabas ti, Heavy Metal, realmente o nome de Metal Hurlant en Sí, Estados Unidos. é como venderon... E a peli de animación tamén de 1980 de Heavy Metal, vamos a facer unha... E aparte falamos da época de cando a... tamén daquela fora... Bueno, é ciencia ficción e tamén fantasía, esta fantasía tipo Conan el Bárbaro, ¿no? É Tipo que... bruxería, espada de brujería. Sí. E realmente... non sei, que elementos anteriores que... Barbarella, o mellor. Planeta Salvaje do 73. Sí. Sí. E va, e xa vos digo, está ben a peli do que came, non é para tal, pero deixase ver. Pero bueno, eso non é, a ver, non é un boom da ciencia ficción, pero a ciencia ficción hai dende moito antes, ¿no? Sí, Hombre, por suposto. Julius Verne. Claro, un tal Julio Verne, pues xa facía... Frankenstein de Mary Shelley, din que máis ou menos pode ser o final da novela gótica, o principio da Pode ser ciencia ficción. O inicio de o final da modernidade. Un poquito. Bueno, que máis? Podemos falar de Philip K. Dick, que pode ser o motor deste boom que hubo a principios dos 80, porque él escribe por aí, por nos 60 ou 70. Sí, menos 60, Pasa que- logo hai... Que eu creo que é un autor moi citado, pero moi pouco lido. Pode ser moi pouco lido, pero é Creo que moi moi pouca xente que o reproducido. leo. É moi Está- sí, reproducido está moi no ben cine. presentado, Está Tienes moi moitas como películas moi que referente, sí, pero sí. realmente non se sabe moi ben como escribe. Polo menos non tiña moi No, idea de como tampouco. escribe. Sí, Sí, moi que levou- guionizado, ¿no? Levou un premio bastante importante en Estados Unidos. Foi reconocido como autor. A ver, pero del podemos decir que de Philip K. Dick sale Blade Runner, Desafío Total, Bueno, Minority Report. E Sí. as que se vos ocurra máis que a mí ahora mesmo Creo non que sei. Johnny Mnemonic por aí tamén e algunha máis. Pois, efectivamente, este home é como unha especie de revulsivo aí, é americano, ¿no? Entón, ali, pois, debeu ser bastante importante e empezou a facer así moita máis ciencia ficción. E, bueno, claro, Alien, películas como Alien, que é do 77, que é anterior a esto. Home, tamén hai que tener en conta que a parte de literatura en cine, os 70 son os de Soy Green, Rollerball, Soy Leyenda, como se chama esta de Michael York, que cando chan unha edade os matan o... El planeta de los simios. Esa é outra, pero Sí. non decía esa. No. E unha serie de pelis que a verdad que aí nos 70 sí que tivo esa, como esa época de esas pelis de ciencia ficción.
E o cine italiano non copiou este... Porque os italianos Sí, son de sí, copiar correntes Sí. Fixeron. que triunfan. E ahora non recordo. Normalmente A máis ver, ben o noso copiaban. experto, deixa o noso experto en asuntos italianos. No, non me acordo ahora, pero vamos, se puse un pouco de moda cando se fixo Prometheus e se mencionaba unha peli italiana, sobre todo polos traxes, polo vestuario. Que peli? Non me acordo como se chamaba. Dices a de Mario Bava, esta Sí. de... Uf, tomo como Non me acordo guapo. se chama. A peli realmente non me para tanto, pero digamos que o vestuario que ao parecer yo encargaron a unha empresa japonesa, así negro, ajustado, como látex, con bandas amarelas, era moi parecido ao de Prometheus, onde decían que tomaran como referencia o Pode plagiaran, ser. pode ser. Bueno, fixeron un homenaje. Pero sí que se facía, en Italia se facía de todo, se copiaba e se plagiaba todo o que fixera falta. Lo que pasa é que xogaban máis directamente a Star Wars, pois Star Wars italiana. Mad Max italiana. Como fan ahora os turcos, máis ou menos. Non hai un Star Wars turco ou algo Yo así. sé que pedimos vestuarios japoneses que también Algo así, la algo- copia también, ¿no? Algo aí, Japoneses. unha cousa un pouco curiosa. Todo rodado en estudio, que por aquí non entendo a tua letra. Son Bronx Warriors. Bronx Warriors, pero ¿Y eso... Los Eso guerreros ten del máis que Bronx. ver con... Con, Cyberpunk, sí. Sí, é Cyberpunk. Pero Ese ten que ver máis con... antiguo De Guerreiros do Bronx. Con- Sí, ten máis- conócela, ti, conócela. Sí. E Ten que máis tal? que ver co... Esa é unha peli moi de estética Mad Max, por así Mad decir. Max, estaba Mad pensando Max. precisamente en Mad Max. É máis de posapocalíptico. Posapocalíptico. Ten que ver con... Posapocalíptico. Con Rescate en Nueva York, con... Cos Bueno. Warriors. Que algo Claro, tamén ten sí. que ter co tema que estamos tratando. Pero hai Tema unha fina interesante línea, eso. ¿no? Entre posapocalíptico e... Claro. de distopía... É que Mad Max empeza como unha Sí, peli pero- ambientada máis ou menos na normalidade, cunha guerra de fondo que non se sabe moi ben que Son pasa. Mad Max, hai máis guerras, non hai guerras. E despois pasas a ser en sí mismo Sí. posapocalíptico. Sí. É que de todas maneras, para que sea posapocalíptico, ten que haber un apocalipsis. Claro. O sea, iso é fácil de identificar. Se non hai apocalipsis antes, non é posapocalíptico. Pero en Mad Max non hai un apocalipsis. E eu Hai diría que algo. Mad Max 2 Bueno, pero é a se película máis intuye, posapocalíptica. Sí. No, intúe que hai. dicen que foi por pouco a pouco. Eu estou de acordo con completo contigo. Foi ademais. degenerando. Porque realmente penso, para mí O Mad mundo. Max Que foi- sí que empezou o xénero posapocalíptico e Mad Max 1, que me gusta, é unha peli dos 70 máis xugando un rollito de coches e de tal Sí, e de tal, punkis o sea que bandas. naquelas punkis empezaban aí, os punkis que menos punkis. É un pouco así, xogaban cun futuro próximo, pero de Mad Max da dúas sí que puramente posapocalíptico. Pois mira, nun podcast futuro, nun futuro próximo, y podemos falar de Warriors y todo de eso. The Warriors, que tamén ten aí temas estéticos moi interesantes. Sí, las bandas estaban. As bandas callejeras. Que eso ten algo de incal aí na primeira parte. Só unha última mención que tamén se me ocurre respecto ao que puido influir en canto a ciencia ficción nos 70, que non mencionamos, que daquela se empezaba a chegar a Europa o manga. o manga. Os Mazinger Z. Que antes comentamos de Akira, os... que era Akira que é algo... Sí, Akira sería, Cyberpunk. sí, sería posterior, pero É posterior, é eu posterior. incluso falaría iso dos Mazinger Z e de todos estes mangas de ciencia ficción Robots que gigantes. facían nos entrou- anos 70. Entrou a nivel televisivo, Sí. o sea, non era como tal. Mazinger Z... Sí, aquí entrou como anime, Sí. máis que como manga. O manga é un fenómeno bastante recente en todo o que cabe. Sí. Pero o anime sí, o anime desde os 70... Manga casi Decente posterior cando a- Akira, ¿no? Con Akira, un poquinho... O sea, manga- O que a difusión. A difusión eu creo que foi nos 90 ou despois. Ou Finales dos 80. Sí, a partir de A difusión... Songoku. Como... A partir de es eso, que- efectivamente, de que Pode esos ser. tipos... Sí, pero eso, que ahora é moi masivo. Ti vas a unha Bueno, librería, sí. vas a unha librería das Rías Baixas, por exemplo, a Wells, Hmm. e a maioría do público colle ali manga. Moito máis como cómic, falando de cómic, non de literatura. E o cómic europeo está un pouco ali morto do asco. E o americano, bueno, así. Porque fan películas Ainda non americanas falamos de aí. superheróis, Falando de Encari, non se libre como superheróis. Por qué? É que tampouco coincide, aparte, se acaso Metabarón, pero non é un superhéroe. Metabarón, tampouco- sí, pode ser. É máis parecido a un superhéroe, se acaso, pero non... É Porque que non o- están nada presentes. O John Difule é o contrario, un antihéroe. Porque desentonaría un tipo Claro. con Home, ahora super- capa e calzoncillos por encima do pantalón. Sí. Desentonaría Pero, bastante. pero ainda se sigue vendendo, non? O qué? Superheróis en Sí, Sí, hombre.
Ten o que despois do manga é o que máis se vende aquí. Pero que algo que no cómic europeo de superhéroes non... Nunca. máis que para Super facer López. parodia, iso, Super López, ou estes italianos de Diabolique ou Criminal, que eran villanos, bueno, Non exactamente. eran unha evolución de fantomas e desta pulp de criminales que son super inteligentes que se salen coa súa. Y bueno, falando así un pouco de ciencia ficción e de cyberpunk e todo isto, en que puido influir o Incal na ciencia ficción? Influiu en algo? Pasou totalmente desapercibido? Xa comentamos que sí, no Quinto Elemento, en os traballos de Moebius, pero o propio Incal Como creo que influye. ten algunha repercusión, no? Figura do Incal. No, O cómic. o cómic. Eu creo que repercutiu do punto de vista de que vendeu un huevo e o cómic desa época reciente tivo un huevo de cómics similares porque realmente era o que estaba de moda. Pode que axudara ao Incal a esa proliferación de tanta revista que hubo de ciencia ficción. Pode ser, Ou sí, Ou era, pero eu creo que era contemporáneo. é que algo xa como... ou anterior, as revistas son anterior, pero Sí, pode son ser anteriores. que axudara a que continuaran e a que... Porque Cimoc Sí, pero... publicou isto a mediados dos 90. Hasta moi tarde, sí. Pero non sei, tampouco sería único, porque tamén, a ver, un pouco falando, sobre todo en España, tamén chegaban o underground yankee, Robert Crumb e todo isto. Ou chegaba outro tipo de cómic adulto que tamén andaba aí. E realmente, ademais, o Incal é cómic adulto. Sí. Sí. É dicir, aparte de que sean desnudos e algunha tal, é que non é para cría, o objetivo target non son críos. Bueno, o lino de crío gustoume. Ten que decir que o lin con 7, 9 anos ou así. Eu debi non ler Computador C. Así acabaches. Claro, molábame as partes de acción, molábame moitas raras, as moitas guerras, peripecias. cando atacan ali a cidade flotante que lle salen unhas globas porque teñen unha especie de holodefensa ou como se chama aquelo. É un lle cae. É un lle cae, queda... Esas partes molábame moito, No, pero sí, pero un lino entendo. Sí que ten ese estilo así medio barroco cando de vez en cando fai esas viñetas, esos cuadros grandes, Sí. con un huevo de o que distingue as batallas sobre todo, esos Sí. rollos que sí que probablemente Casi- influiu, que ao menos se facían antes por... Pero ten viñetas barrocas, isto para volver. Barrocas ou ou... con falta de trazo. Esa recórdame un pouco al Bosco tamén, tanta Xa, xentilla sí. que andaba por ali. Pero a veces fai como bocetos, falta de trazo, sabes? Sí, parece- Dibuxa o pájaro como se fuese un monigote. É que Moebius dibuxa moi rápido. Claro. Jodorowsky quedou impresionado do rápido que dibuxaba. O tío dibuxaba, vamos. Sí, sí, no, eu vin algún documental, non sei se veréis o que será, e flipas como fai as líneas rectas sin ningún tipo de instrumento, e estaba filmando, no, como dibuxaba, estaba con era a época do aerógrafo e todo iso, e estaba trazando unhas líneas paralelas, perfectas, sin ningún tipo de regla ni nada, e rapidísimo. Pero sí que hai certo barroquismo, tamén trazo rápido e silueta, e muévese que é moi polifacético. Ves, isto debe se nos ocurrir cando estamos falando de Moebius, pero que estaba Sí, sí. ahora mismo, pois Pero bueno, do legado de... do legado, do posibles cómic. de como influencias, sí, de como pues no cómic. Pues eu creo que, non sei, li por aí que sí que Moebius quería seguir coa saga, pero que Jodorowsky no, que a plantou. Entón, pero se seguisen... Non estou seguro porque... Desde as continuacións, bueno, non... claro, vamos a non falar deus. das continuacións. Claro. Hai unha precuela que se chama Antes do Incal. Hai unha secuela Pero que eso- se chama Despois do Incal, que esa non triunfou en nada, esa Pero solo eso- tuvo un tomo. E despois hai unha que se chama Final Incal, que fai con un autor mexicano, non sei, bueno, Sí. sudamericano é. E as outras fainas con Moebius? É No, que non no. son como Moebius. No. Despois son del con Incal é con Moebius. Salud, Finín. Despois del Incal é con Moebius, pero antes do Incal é con non sei con quen é ahora mismo, non me lembro. E despois do Incal si, é con este mexicano que hemos comentado, que ten un estilo máis realista, máis parecido ao da Casta dos Metabarones. Sí, que efectivamente, despois del Incale con Jodorowsky, inda que sí que varía, hai unha evolución, bueno, os nosos ointes non o van a ver, pero hai unha evolución do debuso de... Como máis E sobre todo do color, ¿no? do E do color, diferente. pero curioso nome, Ladrón, é o dibujante. Ladrón. Ladrón. Sí, é o É o dibujante mexicano, é mexicano. de Final Incal. Que non, Sí, que non mexicano. falamos do tema da edición de Norma Comics, no? Que Ah, lle cambiou o color original
digamos, Sí, actualizando aos 6 tomos originales e non funcionou e de volveron forma digital. Si non funcionou nada, non que gustou color a nadie. o color de Incal non é de Moebius, non? É de outra persona, non me acordo agora. Ah, O pues que agora dá o pillas en color, pelota. creo que sí. A verdad que non... Eu penso que é de Moebius, pero tampouco estou seguro. Se me permitides, vou buscar. Ou da muller. E eso, e antes do Incal tamén hai que decir que son outros 6 tomos ou 7, 6, non? Pode ser. Son 6. Antes do Incal. E ao final Incal con ese estilo como máis realista, máis detallista. Son 3. Son 3 e saliron agora, fai nada. O último saliu fai un par de meses, tranquilamente. Así que xa estamos situándonos no tempo e no espacio. Pero de todos xeitos, en canto de volta do legado, creo que o que sobre todo tamén é un representante significativo da cómic da Metal Hernando, os humanoides asociados. Sí, representativo, o máis representativo, non? Sí, o máis do Incal. É dicir, o mellor o resto máis ou menos Jodorowsky, Moebius, Incal, que son coñecidos. O resto mellor non tanto. Entón, un pouco representante dese grupo. Claro, aquí chegaron Europeos, ciencia ficción. se chegaron estos por a colección esta de Metal Hurlan, pero normal é que chegaran por Norma Comics, non? Por certo, unha curiosidade, hai unha serie francesa coproducida que se chama Metal Hurlan Chronicles, que lle chegaba a meter un ollo trailer, un pouco cutre, me recordou a Espartaco, pero en el futuro, unha cosa un pouco rara, porque aparte se ven robots e xente vestida lo Conan. E é curioso, é de 2012, creo que é. Non sabía. Bueno, pois estamos rematando xa este terceiro bloque. Me vengo á cabeza, non sei se está ben metido agora, pero Spaceship Troopers. Non sei por qué. A mí non me ven para nada, pero bueno, sí, razóname eso. O mencionamos ahora. Razóname eso, como Finico. un elemento ¿no? de Que ciencia ficción, porque temos que ir a cenar. non sei se porque ten que ver con Philip K. Dick, pode ser, non. Isto é unha película moi yankee, ¿no? Así moi de batallas. É de Paul Verhoeven. Pero é de Sí, Verhoeven, pero entonces ten a aí novela dos anos 50, de Robert Heinlein. ten ese elemento de que Ten un momento un pouco humano, así, ¿no? Os Space Marines, seleccionan a primeira- a xente especializada Sí. e tal, ¿no? Os marines, y están estes malos marcianos, monstruos que son como unha especie de mal, sí, pero realmente non os sabes, monstruos son moi sí. son moi malos, Mediados pero do século pasado, que os así, homes 1905, tamén son moi bastante charracos. malos, entonces ambientación espacial, aí tecnología, non sei por que me veo a cabeza. A mí na cabeza Desafío Total. Desafío Por eso Total. puse a música ao principio de Desafío Tamén Total. desafío total. Ah, era por iso. Claro, hai outro planeta, sale Schwarzenegger, que é un John Diffus musculado. Bueno, se podría decir. No, non ten nada que ver, pero bueno, un Desafío Total que sería ciencia ficción Pero é un heroe clásica e pura. que ten que salvar a humanidade. É ciencia ficción. Bueno, Podía non ser ciencia ficción, podía ser unha peli de aventuras, perfectamente. Cal? Desafío total. Bueno, pero en Desafío Total hai un componente moi importante que é Realidade virtual. A realidade eso. E si Pero é son un xogo como un soño. Como se xoga moito con eso. Sí, pero bueno, sin esa tecnoloxía. Como tamén pasa co Incal, porque ao final vamos a facer un super spoiler. O remate do Incal é un círculo que se pecha, é un bucle. Sí, el Son golpe realmente o volvemos que a páxina 2. soñou todo, é un futuro que vai pasar, é un futuro, Sí, é unha realidade paralela. Pois lee despois de Incal. É que empecé O a final ler, de pero Incal, non acabei. Me quedei aí un pouco a medias. Que bueno, que Pero que eu, o que vin é que é unha especie de retorno á mesma historia, pero contada de outra forma. Está o mal, as tebras, está o presidente metálico, a loita entre os metales e os bios, ¿no? Eso suena un pouco a Pokémon. Bueno, pero algo así. É dicir, que volve a haber dous bandos, volve a haber do Default polo medio, volven a aparecer os Metabarón. No, pero a xente, os iso falamos despois do despois do Incal. Incal. os acólitos do Entón non se sabe se realmente é un soño a primeira ou unha realidade paralela. Os acólitos de Incal renegan moito desas obras, eu non as teño en Pero conta estamos para un pouco fartos, fans e dos... Sí, Nos non creemos, nos Que queremos... todos xeitos ao mellor Somos progres e aceptamos todas as opinións. hai ese haters, no. Que decía, que o mellor o Skaters. final do Incal é, sobre todo, cando hai tantos deuses machina polo medio, moitos me olvido deste e me acordo agora,
pode ser como cos sketches de Monty Python, que non sabía como acabalo, Ser, sí. puso esa viñeta e dixo, ala, a cascala. Claro, un final redondo, ¿no? Que non digo que sea Sí, malo, sí, sí. pero que No, non é que te queda aí, va, Como en plan de... Non é que te moleste, un pero recurso. quedas un pouco de... Pero creo que a gracia que ten o Incal e este Jodorowsky precisamente eso, que cara dura de aceptas que guionista. vaya improvisando e creando porque vas aceptando o que vai facendo, eu polo menos. Sí, Non me disgustou nese aspecto. porque ten certa creatividade, ¿no? Ten, Sí, porque é imaginativo, ten imaginación. Imaginación. Igual se o pensa- axuda moito. Se o pensas sale de peor. E non tens por que estar sempre pensando en historias moi coherentes ou moi realistas. No, É algo como onírico, a veces é a ver, un como soño. narrador É máis Home, yo creo que Caótico. é máis simplemente... psicomago. sí. Moitas veces como, É un como psiconauta. oficio de narrador deixa No. moito que desexar, pero si é É que o mellor é un bo vendemotos que falamos antes. Está metendo e nos esa vendeu a psicomasia, moto, non vale. encalla. deixa doblada. Pero Hai despois, que concentrarse para subir a no sé dónde, hai que buscar o amor, hai que buscar o Pero equilibrio despois- interior, hai que buscar a conciencia pura. eso faiche un caos bendito no capítulo e cando acaba Claro. un dos tomos, ponche como si fose el Quijote, la aventura seguirá en el tal e deixa ese toque de suspense para vender, ¿no? Sí, que digamos que sí que foi ben o de conseguir a suspensión de, Sí, de trama. de verosimilitud, como chaman isto, a que te lo crees, te metes no mundo Sí, sí, do... Sí. Inda que logo cando acabas de lelo dis, xa, hai un fallo aquí, hai un Como fallo me aquí, Te hai un lo fallo vende aquí. de entrada. Pero mentre o lees como que dis, va, venga, Vale. compro. Bueno, un inciso, vou a probar o hidromiel de Finín. Ahora está Aquí. quente, ten cuidado, Que boa pinta. eso quenta, Hai que tomarlo frío, E o seu favor ten que nos estamos, bueno, cada rico. un estará como está, pero eu en principio O novo licor café. sí, cómic de neno e agora de maiorino sobrio, non nos ten que non estaba fumado ni nada e a verdade que sí que entrei bastante ben sin necesidade que fuese criticable pues. Porque o seguinte podcast vai ser ler o Incal, pero postos de algo. Sí, de SPV, Cocaína. que é a droga que usa este home. E con o meu puta, si non, non... Sí, Sí, e óleo barro. Bueno, pois acabamos xa con este bloque, si vos parece. Bloque. Con este bloque. Vamos a entrar despois deste temilla no último e derradeiro bloque do noso chupito de podcast. Está quente ahora. Bueno, e comezamos agora xa con noso derradeiro bloque no que falaremos de Tarantino. Como diría Tarantino, este cómic é jodidamente bueno. Jodidamente genial. Eso diría Samuel L. Jackson. Bueno, como pensades que adaptaría Tarantino ao cine o Incal? igual empezaría por la mitad Empezaría, claro, por capítulos así soltos. Faría varias películas, pero non lle daría como... en capítulos, Haría volumen 1, volumen 2, volumen 3, volumen 4. E eu creo que recuperaría a Tim Roth para facer de John Defoe, non sei que parece como casting. Pois sí, Porque ten así exactamente. como un, sabes, un careto John Defoe de antihéroe que non é exactamente un guaperas nin tal.
Logo eu continuaría con Samuel L. Jackson como Metabarón. Sí, sin lugar a dudas. Rapado, Samuel L. Jackson rapado. Ademais, aparte como Samuel L. Jackson sempre molonería que o que leva unha película. Sería un rollo moito máis macarra, claro, non? Pero iso- Amputaríanse moitos máis brazos, habría moitos máis tacos. E logo, non sei, Christopher Waltz de Tecnopapa ou algo así. Efectivamente. Christopher Walken, diseche. Bueno, pues Walker ao mellor tamén me queda incluso menos que Christopher Waltz. Ah, Estaba pensando vale. Hans decías Landa alemán. en Inglourious Basterds, vamos. Sí. Pero Christopher Walken tampouco lle Christopher quedaría, Walken, claro, tampouco lle quedaría mal, Pensei que Christopher Walken pola película esta de... que non sei se é de Tarantino. Que Amor a quemarropa. O guión é de Tarantino, o guión é de Tarantino. Que sale unha escena moi boa de que sale Christopher Walken, que é o malo desa peli. Co que fai de pai de Christian Slater, o... Sí, que Dennis Hopper, ademais. Dennis Hopper, que pois aí vi má cabeza Tecnopapa, non me preguntas por qué. O sea, asociei aí. Sería o pres, o presidente, ¿no? Podría ser. Sí. No, pero Pres ten en conta que o presidente que cando se clona é un... Pero a voz de Dennis Hopper. Pois eu miro a Schwarzenegger agora. Bueno, sí, tamén. Schwarzenegger de presidente, aparte gobernador presidente. Schwarzenegger aí podría quedar moi ben. Y luego habría algún giro de guión, así, muy... Habría que meter a Harvey Keitel tamén, en algún lado. Harvey Keitel. Sí, pero señor sí, Lobo, pois claro, aquí sería o Can. Sería o Can. Como señor Lobo. E a Travolta de tipo, mellor. A Travolta de Edipo. Bueno, xa pouco pela lle queda, bueno. Sí, porque está casi tocho, plante tío. En fin. Non sei. É que incluso estou pensando nas similitudes entre a escena da sobredosis de Pulp Fiction aí e cando John Deadpool se come un incario vomita. Sí, pues, porque Tarantino non ten nada que se achegue un pouco a ciencia ficción. No, ¿verdad? por la ciencia ficción no. Si a posmodernidade. Sí. A rollito pastiche, iso sí que dende logo porque Pastiche, sí. ten toque de pastiche o encable, coller cosas aquí e alá e meterlas. Mistura hai por todos lados, Tarantino, eso sí. Pero bueno, entón ya pasamos a Robert Rodríguez, que sí que fixo de Planet Terror, E e Spice Kids, que iso é ciencia ficción, ¿no? Eso é ficción banderas en Spice Kid. Entón vedes máis a Nolan de director. Pero sería demasiado serio, demasiado... Pues sin humor. Ridley Scott, entón. Ridley Scott, sí. Apostaría por mancillando, Ridley Scott solo ten unha peli boa. mancillando Incal, vedes Das 400 pelis que ten, solo ten unha peli boa que Alien. Que Alien son 7, Como 7? Sete. Ah, son 7. Son sete. Ah, 7 versións. 7 7 películas. Sete pasaseiros. Ahora que mencionades bueno. isto, Non son 7 películas, claro, que dixo. ahora que mencionades isto sí que me sona que, pero tería que aseguralo, que sí que falar algo de querer adaptar o non que o fora a conseguir o que estivera en preproducción, pero de querer adaptar o Incal o que non vou acordar do nome, do director de Drive. Drive. Está- O Drive moderno ou o Drive Drive antiguo. moderno, o de Ryan Gosling, o Nicolas no sé qué Sí, tal. sí, sí. Que era adaptar indicar. Pero a ver, non está ni en preproducción ni pollas, me molaría, Unha teima dele. disto de me molaría. Porque por Bueno, esta parte tamén- que era coñeceu a Moebius e todo, ademais. Eu creo que Michael Bay pode facelo bastante ben. Ou algún destes hollywoodienses. Sí. John Woo. Habría aí a caída sería espectacular. No, incluso este que fixo o Señor dos Anéis. Peter Jackson. Pero vale moi antigo, isto é o Joss Whedon ou JJ Abrams. Clarísimamente. Que claro, Joss Whedon, sí. que pega un tiro de Jodorowsky si ten que ver unha película, Sí, porque- este guión del adaptado por John Woo. Xa que falache de Joss Whedon, pode ter ese toque Firefly, non sei se a conoces. Sí. Esta serie que a mí se me parece moito de Cowboy Vivo, así enganchamos anime con serie americana con cómic francés. E eu sí que vería a Joss Whedon facendo... Tamén fixo Facendo Incal. Buffy cazavampiros, Sí. Esa sí. Adaptar en calocine. Bueno, por ahora cos efectos digitales. E se fora unha Sí, produción fácil. española, que faría? Alex de la Iglesia. Alex de la Sí, Iglesia. Seguro. seguramente. Y en- Ou Pagando este- todos nós. Este dos crímenes, quen era este? Nacho Vigalondo. Ese.
E outra opción. Cacho Vigalondo. E a que actor español vedes de John Difful? A Mario Casas. A Camino Diego. Eu desde logo, o Metabanón Luis Tosar. Iso teño clarísimo. Sí. No, Luis Tosaro, bueno, ahora está un pouco máis canoso joder, Resines. Oh, Resines de Metabanón. Bueno, esa cosa. Tienes de cabeza de perro, igual. Ya. Sí, pode ser. Resines co abuelo do Beto. Oye, que ten unha pelea de ficción, por lo menos, ¿no? En la iglesia. Moi cyberpunk sí, tamén. Acción Por Mutante. cierto, que non dixemos. Como Acción se... Mutante. Acción Mutante. Acción Mutante, sí, señor. A banda sonora destes homes de Vigo. Como se chamaba? Def Defcon con 2. Sí. Defcon 2. Con dos, que está De Vigo imputado a Madrid. terrorista, ¿no? No, seu que no. Que lo suelto Sei que ahora. no, ¿no? Non é terrorista, sei que non. Pues mandaste un tweet de no sé qué, no sé cuánto. En fin. Bueno, pois... Tarantino non deu pa moito en esta, É que Tarantino non... É que non lle pega o xénero. Non Non se pega nada, claro. É que Tarantino ciencia ficción, Non se meteu, non se meteu. Pero sí que ten algo, a mistura e nada, non deu pa máis. Pero creo que trastocaría todo, vellería o guión, ao final de todo, daría un xiro Sería un máis espectacular, que non se me ocurre que Sí, podría facer. faría un... E cambiaría todo, habería unha masacre de tiroteo ali... Daría polo final, pola mitad ou por donde sea, despois daría Pero moita sería interesante, violencia. Ambientaría en Los Ángeles no ano 2007. Porque lle daría un toque É que especial. incluso estou pensando que la mente se me acaba de ocurrir o director perfecto, Zack Snyder. O de... Barra ironía, obviamente. Sí. Bueno, que negocia Jodorowsky. Delitos. Que negocio que veo o máximo negociante neste tipo de Pues, cuestións antes de que se lle vaya un pouco o arroz, porque claro, Pois a experiencia foi interesante, uno estaba moi... Moi que? Non é teu tema? Non conocía moito o tema, Claro, tienes máis de asuntos italianos. máis de outras Ou cousas. mitoloxía. Pero estivo bastante interesante ler aí o cómic, así un tirón, casi. E... envelleceu ben, claro, Vale, a vale. verdade que sí. Sí. Envelleceu No, bastante. non se fai lento. Está ben. E vale, a Que pena, largo. porque fixemos un podcast bastante completo, non? Son largo... Sí, levamos 2 cheo de horas, chicha. chaval. Levamos aquí 2 Interesante. horas e, bueno, E moi interesante, estivo moi ben. xa podemos ir acabando, ¿no? Porque a min as tripas xa me sube un pouco o hidromiel a cabeza. Un pouco. Xa, O público sabe estar no quinto sono. ou sexto, ou... Que público? Que sabedes, chupito de vodka, o mellor para tomar a siesta. Pero non o poñades no coche porque quedades dormidos. No, pero decíamos que isto que sí que é interesante para escoitar así opinións diversas e... Como se chamaba? Se O queres so- documentarte, documentas. O sono de... No cómic. Non sei. Cando vai o John Teta, Difful. O sono teta. Teta. Pois Que eso non con falamos, noso- sí. Nos con noso podcast Que non se provocamos o sono teta. Non se sabe moi ben por qué, pero John Difful tiña que facer que dormise esa parte da humanidade que antes non era humanidade, eran os Bergs. Pero os seres do pai ahora son medio humanos. Tiene que conseguir, sí, porque... Entón ten que facelos dormir nun plazo de tempo moi corto porque hai un virus que afecta, un virus tenebroso. Pero eu me quedo con sono teta, porque Sono teta, sono teta. aí Homeo puta. Jodorowsky diso ni metáfora ni hostias. Nada, no nos... Igual parte un un montón, que solo te estamos. Bueno, o meu puta tampouco é tanto metáfora, ¿no? Está bastante claro aí o tema. Homeopata, homeoputa. Sí, o Tecnopapa e Chimoballo. Bueno, pois... Ala, despedimos aquí esta segunda sesión do chupito de podcast. Quedamos emplazados para unha siguiente, a non ser que Finín non queira. Sí, porque- posiblemente algo de De que? de ciberpunk ou de posapocalipsis. Como que de Pensaba Cyberpunk? que vamos a falar moito deso, ¿no? Cambiamos de tema. Bueno, Nicolás, vemos. Ou falamos sempre do mismo, Nicolás, sí, sí. outra vez, sempre do mismo. O que se nos ocurre. Vale, probablemente posacopa. E crowdfunding, doa de típico. pasta, por favor. Sí, sí. Porque aquí estamos... Estamos a secas. O hidromiel este non dá pa moito. E bueno, ata a próxima, chavales. Chao Finín. Chao, chao. Chao Fran. Rica. Chao Paco. Chao. Veña. Chao. Chao.